Boas tardes. Vamos a dar comenzo a esta sesión ordinaria do Pleno do mes de novembro, que ten no seu orde do día os seguintes puntos. Aprobación da acta da sesión anterior, concretamente a acta do 28 de outubro do 2019. Non sei se ten algún comentario que facer á mesma. Señor Outeiro. Esta acta non se pode presentar. Así como está, non aceptamos e debe desemendar. Non sei se é responsabilidade do señor alcalde, que seguramente sí, ou de quen sexa, pero nós non aceptamos este enxendro de acta, porque falta todo a explicación e o desenrolo dun primeiro punto, donde ademais se incumpleu unha palabra dada, donde vostede foi cómplice e inductor necesario, por lo tanto, non aceptamos esta acta. Señor Outeiro, non confunda o tocino coa velocidade. Unha cousa é o debate político que podamos ter aquí e a decisión de tomar e sacar adiante unha moción ou non, e outra cousa que o recolle a acta. Por certo, pídolle por favor un pouco de respeto, porque quen fai as actas son técnicos do Concello de Grove, son traballadores, concretamente traballadoras do Concello de Grove, e creo que fan con todo o respecto en base ao que se grava, e como ben saben, con toda a grabación que se fai sempre, que se está emitindo por streaming e queda grabado. Así pois, eu non lle vou aceptar primeiro as formas e desde logo o que plantexa, porque non acaba de dicir absolutamente nada. Sigue coa teima de que nunha comisión un poñente dunha moción dixo que prefería que isto fora por unanimidade se non a retiraba, finalmente solicitou que non se retirara e nós cumplimos eso. Aquí se veu a pleno, se tratou esa moción, foi votada e aprobada. Punto, e se acabou, é que non hai máis que discutir. Se o BNG non lle gusta, pois vale, parece moi ben, pero pois outras razóns. Ahora, a único que ten que facer a ata é recoller o que se debateu no pleno. Bueno, pois, o que nunca se fai é unha enciclopedia, porque a máis agora temos en vídeo. Por lo tanto, pode vostede descargar o vídeo do pleno de outubro, que aí vai recoller o 100% do recollido. Bueno, pois empezou máis tarde, pero grabado queda. Grabado queda nas actas que se mandan oficialmente á Xunta, que lle estou dicindo que sí. Outra cousa é que non se emita por streaming, pero estou dicindo que queda grabado o 100% do que se fala nas actas. En todo caso, como lle digo, as actas queren ser un reflexo, desde logo non van a recoller 4 horas de intervención de pleno, porque entonces teríamos actas de 300 e 400 páxinas para cada pleno. O que se colle son as ideas das intervencións que se trasladan. Bueno, vale. Bueno, pois entonces poña vostede unha obxección, faga unha emenda, pero non diga que esta acta non vale para nada, porque vamos, creo que non acaba vostede de acertar hoxe coa súa intervención respecto ás actas, en ningún sentido. Quen é o responsable de que o vídeo empece cando empeza o pleno? Será vostede? Non son eu, é o informático do Concello de Grove. Vale, pois o informático do Concello de Grove en ese pleno non foi responsable de que o vídeo comezara a gravar no minuto cero, que é cando comeza o pleno. Por lo tanto, falta media hora de vídeo e non está recollido tampouco por escrito. Mire, señor Outeiro, non confunda o que se está votando por streaming co que queda grabado como acta e que se mandan despois aos diferentes organismos que o teñen que archivar. Estáse vostede confundindo. Pois, entón, nós... O que pode facer, pedir en calquer momento unha copia da grabación íntegra do pleno, que se poda... Nós vamos a votar aquí unha acta. Vostede colgou aquí no borrador da acta que se nos pasou unha dirección de internet para ver esa acta. Falta media hora. Como vamos a poder votar algo do que falta media hora, señor alcalde? Como? Dígolle que eso está grabado. E vou falar co informático para que lle pasen copia. En calquer caso, pedimos que non se vote esta acta. Sí, que se vai a votar. Hasta que todo o mundo teña acceso á totalidade da mesma. Señor Outeiro, mire, por favor, sexa máis centrado. Que quere, que emenda quere facer, que quere que se recolla na acta e que vostede, según vostede, non hai na acta? Que a acta, cando veña completa a este pleno, se vote. Por lo tanto, pedimos que se... Que non vai a vir completa a acta, nunca ven a completas actas. Levamos 15 anos sin que as actas veñan completas, señor Eladio, por favor. Mire, non vou a discutir. Está a favor da acta ou non? Vamos a votar. Queremos votar a acta coa grabación enteira. Como esta acta que ven aquí falta media hora, non se pode votar esta acta. Recollemos entonces esa emenda, que lle falta media hora a... Por lo tanto, se debe retirar este borrador de acta hasta que se nos comunique
a grabación inteira que vostede di que se mandou a non sei onde, a Xunta ou a quen sexa. Vale. Pois esa grabación que se mandou a Xunta, que se mande a todos os concelleiros e, a partir de aí, votaremos unha acta completa. Lamentablemente, quen decide que se vota non é vostedes, son eu. E eu lle digo que vamos a votar esta acta coa emenda que vostedes acaban de presentar, dicindo que o BNG di que falta media hora de E que se intervención. retire esta acta. Vale, pero eu digolle que non acepto. Estou dicindo que non lle acepto que retiremos a acta. E se xa vamos a estar ahora media hora discutindo solamente polo tema da acta, vai a pleno que nos espera. Bueno, en fin. Recollemos... Sí. Para deixar constancia da sección, pode sintetizar exactamente cal é a emenda? A emenda é que a acta que se nos enviou para aprobación, xunto coa súa dirección de YouTube, para visionala, faltalle media hora. Por lo tanto, isto que vimos aprobar está incompleto. Pedimos que se retire este punto da orde do día, como se fai moitas veces, que se votan actas de plenos, 4 plenos, 5 meses despois, 6 meses despois, como se ten feito sempre. E, cando se nos facilite a grabación enteira de ese pleno, que se traia para aprobar esa acta. Mentras tanto, isto faltalle media hora, está incompleto, e non se pode votar algo que está incompleto. E nos reservamos tomar as medidas legales para facer que se cumpla eso. Poden tomar vostedes todas as decisións e todas as medidas que consideren. Eu lle digo que traemos un acta e a miña intención incompleta, con media hora menos. Eu estou dicindo que a miña intención é votala. A partir de aí, vostedes recollemos esa emenda e, se desde logo teñen razón, se emendará a acta e non pasa nada. Pero ahora vamos a votala. Para iso a traemos aquí. Queda recollida a emenda do BNG e xa está, como teñen feito moitas emendas, cantas veces se retiran puntos, señor alcalde? Cantas veces vostede... Mire, señor Eladio, ben, hai algún comentario máis sobre a acta que vamos a votar? No, pois votamos. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobada por maioría. Punto número 2, ainda que aquí non aparece porque está non se recolleu no orde do día. O punto número 2 é, como sempre, dou conta dos decretos aprobados ata a fecha. E pasamos xa ao punto, en este caso sería o punto número 3, o expediente 2302/2019, moción do PSDG-PSOE para a retirada do anteproxecto de lei de creación sociedade de xestión de ciclo integral da auga. Sí, ten a palabra, señor secretario. Sí, gracias. Dase conta do ditame da Comisión Xeral Informativa realizado o día 20 de 11 de 2019, no que se ditaminou favorablemente por 3 votos a favor dos concelleiros presentes do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, 3 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular, Esquerda Unida e Bloque Nacionalista Galego. A parte resolutiva é instar a Xunta de Galicia a retirar do anteproxecto de lei para a creación da sociedade definida como Sogama da Auga calquera mención aos concellos en relación a novas imposicións de obrigas de financiamento de obras hidráulicas ou de saneamento. 2. Instar a Xunta de Galicia a incrementar a dotación do Fondo de Cooperación Local base ata o 5% da recaudación tributaria galega e repartilo íntegramente en base a criterios de extensión, poboación, avellentamento, dispersión poboacional coas correccións necesarias para o caso de grandes cidades. Un reparto baseado nun modelo de transferencia na liña do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra, co obxectivo de facilitar aos 313 municipios galegos o financiamento necesario para a correcta prestación de todos os servizos da competencia, incluídos os referidos ao ciclo integral da auga. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a que, complementariamente ao punto anterior, modifique o canon de saneamento para que os concellos queden cun 50% da recaudación para financiar obras hidráulicas no seu territorio. O restante 50% continuaría a ser recadado pola Xunta de Galicia no marco dun fondos de solidaridade galego e sería investido en base a criterios obxectivos, pautados e avaliados anualmente aos concellos. Cuarto, comunicar tamén este acordo á Presidencia da Deputación Provincial e á Presidencia da Federación Galega de Municipios e Provincias. Moitas gracias. Esta moción que vou a proceder agora a dar lectura presenta o Grupo Municipal do PSDG-PSOE, igual que estamos facendo na maioría de concellos e deputacións, ante a nova proposta de lei para a creación dunha sociedade para a xestión do ciclo integral da auga que nos propón a Xunta de Galicia, coa cal estamos, non é que compartamos ou non compartamos, é que estamos radicalmente en contra, tanto na súa filosofía como no seu fondo.
E se me permiten, vou a dar lectura á mesma, porque creo que queda ben explicada na súa redacción. Exposición de motivos. Unha vez máis, o Goberno galego vén de anunciar un proxecto legislativo para a creación dunha sociedade para a xestión do ciclo integral da auga, na que a Xunta de Galicia resérvase toda a capacidade de decisión e coa que pretende obrigar as deputacións provinciais e aos concellos a participar e a achegar recursos en contra do máis elemental respeto polo principio de autonomía local. Alega interesadamente a Xunta de Galicia que o abastecemento de auga e a súa depuración son competencias municipais. E faino atendendo únicamente a Lei de Bases de Réxime Local, especialmente tras a reforma de 2003 en plena crise económica coñecida como Reforma Montoro, que tantos e tan graves prexuizos ten causado aos concellos, e a Lei de Augas de Galicia. Sen embargo, esquece a Xunta citar o artigo 142 da Constitución Española, no que se consagra que las haciendas locales deberán disponer de los medios suficientes para el desempeño de las funciones que la ley atribuye a las corporaciones respectivas y se nutrirán fundamentalmente de tributos propios y de la participación en los del Estado y de las comunidades autónomas. Un artigo constitucional que plasma como poucos o principio de suficiencia financeira tamén para os concellos. A realidade é que este anteproxecto de lei certifica o fracaso do modelo nacido en 2012 coa creación do canon de saneamento. Según os orzamentos xerais da Xunta de Galicia para o 2019, Augas de Galicia recadará por concepto de canon 51.750.000 euros, pero desta cantidade só 29.290.069 euros, o 56%, gástase en investimentos reais ou transferencias a outras administracións, mentres que o 44% restante vai ao gasto corrente. Pero peor aínda é o balanzo final sobre o territorio, dado que eses 29,2 millóns de euros son distribuídos con criterios partidistas e clientelares, previo filtro en función da cor política da corporación local. Asistimos agora a un novo intento de engrosar a administración paralela. Se Augas de Galicia xa ten forma xurídica de entidade pública empresarial, o novo ente sería unha sociedade mercantil pública autonómica rexida polo dereito privado cun capital social repartido en forma de accións. A Xunta, que presume de adelgazar a administración paralela, inventa un novo órgano extraadministrativo que define como a Sogama da Auga. Preténdese que as diputacións se convertan en socios minoritarios, sen poder de decisión ningún, e preténdese tamén deixar a Xunta a potestade de aprobar, a través da Lei de Orzamentos Xerais, as tarifas por metro cúbico dos servizos que prestaría o novo chiringuito. Un despropósito desta Xunta tan dada a allear os problemas de Galicia cara ao Goberno central e a centrifugar competencias sin acompañalas dos debidos recursos ás entidades de administración local. Por incríble que pareza, a Xunta quere que, unha vez creado este novo chiringuito, as obras hidráulicas se financien a partes iguais entre a Xunta, a Diputación e o Concello respectivo, a razón dun terzo por cada parte. Obviamente, a Xunta financiaría o seu terzo co canon de saneamento. Nunha refinada performance dese tan habitual eu invito ti pagas do Goberno da Xunta de Galicia. Así, no caso dos concellos, preténdese que sigan cobrando a veciñanza o canon e que continúen ingresándolle a Xunta de Galicia como ata de agora. En conclusión, os concellos aos que se die pretender axudar pasarían a pagar por partida dobre, vía canon cobrado a súa veciñanza e vía obras sufragadas co orzamento municipal. A Xunta de Galicia, que careceu durante os 10 anos do goberno de Feijóo dunha política da auga, tomou por fin consciencia de que incumpre as directivas europeas e a legislación en materia de abastecemento e depuración. A realidade é que as principais actuacións hidráulicas realizadas en Galicia nos últimos anos son obras do Goberno do Estado, a través da sociedade pública a quais. E diante de tantos incumprimentos, a táctica habitual de Feijóo é botar balóns fora e buscar culpables externos. É tanta a descortesía institucional da Xunta de Galicia que reviste o seu intento de crear este novo chiringuito de ataques directos a concellos concretos, citándoos expresamente na documentación xustificativa. A Xunta chega a vender a xestión directa das depuradoras como un favor
e finaliza a súa proclama lanzando afirmacións tan partidistas como que as deputacións non están implicadas no apoio aos concellos en materia de abastecemento, saneamento e depuración. A Xunta elude falar de financiamento dos servicios finais á veciñanza que é a verdadeira cuestión. A Xunta de Galicia dota con só 112 millóns de euros o Fondo de Cooperación Local cando en Galicia temos 313 concellos. A Xunta dedica só o 2,3% da súa recadación tributaria ao financiamento municipal. O resultado é que cada concello recibe unha auténtica esmorga. Mentres tanto, outros 267 millóns de euros segundo os orzamentos de 2019 repártense vía convenios ou subvencións opacas dirixidas preferentemente a concellos donde goberna o PP. As diferencias de investimento autonómico por habitante entre uns concellos e outros son escandalosas. As cifras son claras. Mentres a Xunta só transfire de xeito pautado o 2,3% da súa recadación tributaria aos concellos, a Diputación de Pontevedra transfire obxectivamente o 30% do seu orzamento total, non a recadación tributaria, aos concellos. Está claro que cumpre co soporte financeiro aos concellos e quen non. Por tanto, exiximos á Xunta de Galicia que retire o anteproxecto de lei de creación da sociedade para a xestión do ciclo integral da auga calquera referencia ou imposición ás diputacións ou aos concellos e que, en lugar diso, articule verdadeiras fórmulas de financiamento que permitan ao municipalismo galego seguir mellorando os servicios que prestan á cidadanía, entre eles a xestión do ciclo da auga. Diante desta situación, o Pleno do Concello do Grove acorda: primeiro, instar a Xunta de Galicia a retirar do anteproxecto de lei para a creación da sociedade definida como Sogama da Auga calquera mención aos concellos en relación ás novas imposicións de obrigas de financiamento de obras hidráulicas e ou de saneamento. Instar a Xunta de Galicia a incrementar a dotación de Fondo de Cooperación Local base ata o 5% da recaudación, actualmente o 2,5%, ata o 5% da recaudación tributaria galega e repartilo íntegramente en base a criterios de extensión, poboación, avellentamento e dispersión poboacional, coas correccións necesarias para o caso das grandes cidades. Un reparto baseado nun modelo de transferencias na liña do Plan Concellos da Diputación de Pontevedra co objetivo de facilitar aos 313 municipios galegos o financiamento necesario para a correcta prestación de todos os servicios da súa competencia, incluídos os referidos ao ciclo integral da auga. Instar a Xunta de Galicia a que, complementariamente ao punto anterior, modifique o canon de saneamento para que os concellos queden con un 50% da recaudación para financiar obras hidráulicas no seu territorio. O restante 50% continuaría a ser recaudado pola Xunta de Galicia no marco dun fondo de solidariedade galego e sería investido en base a criterios obxectivos, pautados e avaliados anualmente cos concellos. Comunicar tamén este acordo á Presidencia da Diputación de Pontevedra, a Diputacións Provincial e a Presidencia da Federación Galega de Municipios e Provincias. Esta moción ven ao fío do que desde o Concello do Grove vimos defendendo xa fai meses. A cuestión é a seguinte: temos un organismo da Xunta de Galicia con competencia totalmente autonómica como é a Augas de Galicia que cada vez máis está trasladando competencias propias dese organismo aos diferentes administracións, moi concretamente aos concellos, de tal xeito que, igual que pasa con Portos de Galicia, a Xunta de Galicia pasa a ser solamente un ente recaudador e os concellos vamos a pasar a ser os que cubramos todos os costes dos servicios, tanto da auga como do saneamento. E iso que significa? Que se a Xunta de Galicia non nos dá máis financiación que agora está recaudando, vamos a vernos todos obrigados a crear unhas novas tasas ou a incrementar as tasas existentes, polo tanto, finalmente, os veciños e veciñas van seguir pagando máis. Actualmente no Concello do Grove temos a canon de agua, canon de saneamento e temos o canon de auga da Xunta de Galicia. Entre os costes ou ingresos que temos na xestión municipal, que entre outras cousas xestionamos o pago do consumo da auga á Mancomunidade do Salnés, todo o personal vinculado á auga e todo o personal vinculado ao saneamento, todas as reparacións das tubaxes de saneamento e agua que facemos, todos os bombeos e o coste enerxético de todos os bombeos que temos no saneamento na rede municipal e ademais xestionamos a depuradora de San Vicente. A día de hoxe hai unha diferencia, un pequeno déficit entre o que ingresamos por esas tasas e canons e o coste que nos supón esa xestión
Certo é que non supera, falo de memoria ahora, pero os 30.000 euros ano, pero se ademais ahora recollemos a depuradora que nos quere trasladar a Xunta de Galicia na situación na que se atopa, co cual teríamos que facer unha inversión importante para poñela ao día, e ademais para xestionar que a propia Xunta de Galicia está valorando que a xestión da depuradora do Grove serían uns 500.000 euros ano, máis menos, lóxicamente, se ahora mesmo xa temos un pequeno déficit co que estamos cobrando e os gastos que temos, se lle sumamos 500.000 euros, de onde teñen que salir eses 500.000 euros? Pois as contas son claras. Ou reducimos gasto por 500.000 euros no orzamento, ou temos que cobrar 500.000 euros aos veciños e veciñas do Grove. Pero que xa os veciños e veciñas do Grove pagan 400.000 euros que recada directamente o Concello do Grove á Xunta de Galicia. O Concello do Grove no recibo cobra unha parte aos veciños e eses cartos van directamente á Xunta de Galicia e nós non podemos utilizalos de ningún xeito. Canto se recauda? Pois actualmente estamos perto dos 400.000 euros anuales. Nós o que demandamos é que, como mínimo, deses 400.000 euros, o 50% dese ingreso quede no Concello do Grove para, polo menos, axudar financeiramente a poder xestionar esas depuradoras. Pero que máis? Todo o que ten que ver co saneamento, a depuración, claramente nós defendemos que ten que ser unha competencia autonómica. Por qué? Porque, lamentablemente, todo eso vai parar aos nosos mares e moi concretamente a nosa ría de Arousa. E a ría de Arousa xa é unha competencia supramunicipal porque afecta a máis de un concello. E, polo tanto, nós entendemos que iso ten que ser unha competencia claramente autonómica da Xunta de Galicia. É a Xunta de Galicia que tiña que dedicar fondos económicos a construir depuradoras para mellorar os nosos mares e as nosas rías e, sobre todo, para financiar a xestión e o mantemento desas depuradoras. Non é así, e cada vez vamos máis para atrás. Antes financiaban máis parte, antes facían máis obras, antes xestionaban máis depuradoras, antes se chamaba canon do saneamento, ahora se chaman canon da agua, porque senón tiñan ese problema de que realmente tiñan que xustificar porque estaban cobrando eses 400.000 euros, entonces ahora din, no, chamámoslle canon da agua, porque con eses 400.000 que recadamos no Grove, pero que recadan en cada un e todos os 313 concellos de Galicia, a Xunta de Galicia recibe unha cantidad de cartos hasta os 51 millón de euros, dos cales apenas inviste a mitade do outro o utiliza para gastos correntes. Por lo tanto, aquí volve a haber unha descompensación total e é unha máis das competencias que tiñan que ser da Xunta de Galicia que nos trasladan aos concellos. Podemos falar en servicios sociais, podemos falar as tasas que están a pagar todos os hosteleiros do Grove e que está a pagar o Concello do Grove polo uso da zona portuaria. Estamos a falar do tema das garderías e así cada vez máis competencias. É dicir, cal é a estrategia de Xunta de Galicia? É o recado e as competencias que originalmente eran da Xunta de Galicia, para iso había un pacto local entre Xunta de Galicia e municipios. O que fago é traslado as competencias aos concellos, pero non lles dou os cartos. E iso é moi fácil de xestionar, así calquera saca boas contas. E o ingreso e gastas ti, entonces a min as contas me quedan perfectas, non? Unha financiación aos concellos, igual que a día de hoxe está facendo a Diputación de Pontevedra. Nós, cada ano, sabemos todos os concellos, todos, independientemente do color político que teñan na súa alcaldía, todos os concellos de Pontevedra de menos de 20.000 habitantes están recibindo unhas cuantías económicas con criterios obxectivos de extensión, kilómetros cuadrados e poboación. E con eso, todos recibidos igual, ou parecido. Por poñerlles un exemplo, o Concello de Vilanova, donde o seu alcalde, o ínclito alcalde de Vilanova, que tanta ataca a presidenta da Diputación de Pontevedra, recibe prácticamente os mesmos cartos todos os anos que o Concello do Grove. E o poden utilizar donde queira o Concello de Vilanova, igual que o Concello do Grove. Iso é un criterio obxectivo que nos estamos reclamando, cousa que a Xunta de Galicia non fai, pero é máis, e cada vez adica menos cartos. Por lo tanto, nos pedimoslle que incremente a dotación económica dos orzamentos para repartir nos concellos, porque os concellos
Cada vez necesitamos máis financiación porque os veciños e as veciñas cada vez nos reclaman máis servicios. E o que non pode ser este desequilibrio, este desaxuste. É o ingreso e ti cubre o coste. E o Concello, calqueira, o Grove, calqueira outro. Que ten que facer? Cobrarlle máis aos veciños e veciñas para sacar adiante ese servicio. Ese é así de claro. Polo tanto, eu lles pido o apoio a esta moción por unha razón moi simple, porque aquí hoxe creo que temos que defender todos a autonomía financeira municipal. Estamos a falar do Concello do Grove e, polo tanto, aquí temos que defender os intereses económicos do Concello do Grove e iso significa defender os intereses económicos dos nosos veciños e veciñas. O que non estamos pola labor é de que nos sigan traspasando competencias, pero a cambio non nos traspasen tamén a financiación para levar adiante esas competencias. Financiación que a Xunta está cobrando, pero que despois non traslada aos concellos. Porque ao final, o que está pasando e o que vai a pasar, que os veciños e veciñas de cada concello van a pagar polo mismo criterio, canon de saneamento e canon de agua, o triple do que están pagando agora. E isto non pode ser. Ademais, creando unha sociedade mercantil rexida polo dereito privado, se non me equivoco mal, unha entidade mercantil que, ademais, é o que quería dicir, a Xunta de Galicia resérvase a maioría das accións, por tanto, a decisión sempre van a ser as que tome a Xunta de Galicia e diputacións e concellos a pagar, porque a Xunta de Galicia quédase coa maioría das accións. E a partir de aí, a Xunta seguirá decidindo onde se meten os cartos. Eso sí, donde ahora se supón que o pouco que inviste a Xunta de Galicia o fai 100% con cartos da Xunta de Galicia, ahora, intelixentemente por parte da Xunta de Galicia, di, no, a partir de ahora, cada investimento que se faga nun concello, eu poño un terzo, outro a Diputación e outro concello que lle toque. E así vamos. Desde logo, estamos totalmente en contra deste tipo de política e non podemos aceptar. Volvo a reiterar, eu pido o apoio unánime dos compañeros e compañeras que conforman este pleno, porque aquí estamos a falar de concellos, concretamente do Concello do Grove, da autonomía financeira, da definición das competencias e, polo tanto, a fin ao cabo dos servicios que lle podamos dar a todos os veciños e veciñas. Feita esta defensa desta moción, abrimos un turno de intervencións para debater a mesma. Señora Castro. Ben, boas tardes, noites a todos. Comenta vostede, señor alcalde, que a Xunta de Galicia alega interesadamente, segundo a Lei das Bases de Réxime Local, o abastecemento de auga e a súa depuración son competencias municipais e fai incluso mención á reforma Montero. Mire, para empezar, no ano 1985, cando se creou esta Lei de Bases de Réxime Local, quen gobernaba neste país era Felipe González. Sonalle. Polo tanto, foi o PSOE o que promoveu dita lei a que agora a vostedes non lle interesa atender. Cito textualmente: son competencia dos concellos o abastecemento de auga e a súa depuración no artigo 25. Non o puxo Montoro. Está establecido na lei. E xa que fala da reforma Montoro, señor alcalde, pois mire, a reforma Montoro se tivo que aplicar, por desgracia, grazas á grave crise e á situación económica do noso país despois de que vostedes gobernasen. Tamén con outro excelente presidente que tivo o noso país, o señor Zapatero, Sonalle, tamén do seu partido. E resulta que para paliar os efectos da crise se tivo que subir, como vostedes sabrá, o valor catastral no ano 2011. Cando no 2013 se levantou o plan de axuste do Goberno Central, xa que tiña un plan de caducidade de 2 anos de forma automática, que fixo vostede, señor alcalde? Solicitou expresamente seguir co mesmo porcentaxe de valor catastral ás agachadas dos grovenses, a pesar de que vostede había posto o grito no ceo no seu momento dicindo que aquela decisión de Montoro poñía as familias grovenses ao borde da asfixia económica, que era inhumano resolver os problemas do Concello subindo a contribución e comprometéndose a non tomar xa máis unha medida semellante. E preguntarase vostede por que lle digo todo isto. Bueno, sabe vostede canto recauda de IBI neste Concello? Seguramente o sabe. Unha taxa que é estrictamente local.
Pero claro, non lle interesa falar diso e dicilo abertamente. Non vai a ser que os veciños e veciñas do Grove pois alucinen en colores, non? Pero yo digo eu, case 3 millóns de euros, resulta que si aplicase esa baixada que tiña que haber aplicado, pois xa tería vostede os case 400.000 euros que está poñendo en cuestión da Xunta de Galicia. É dicir, que os 400.000 euros que se cobran polo canon de auga establecido por lei están mal cobrados. E os máis de 6 millóns de euros que vostede, señor alcalde, lle cobra por todas as taxas locais aos veciños e veciñas do Grove, que non se van a ninguna parte, senón que se quedan íntegramente no Concello, repito, máis de 6 millóns de euros polo IBI, polo IAE, pola ocupación do espacio público, polas terrazas, polos quioscos nas praias, polos mercados municipais, ata por casarse se cobra neste Concello, pero esas son taxas boas. As taxas malas son as que cobran os demais, non? Ben, ou seja, que se uns cumpren a lei, están roubando aos veciños, e se os outros cumpren a lei, neste caso, pois, como non interesa, están recaudando polo ben dos veciños do Grove. Mire, propóñolle unha cousa. Por que non establece vostede unha rebaixa nas taxas locais? Un 10% ou mellor aínda. Por que non se declara vostede un concello libre de taxas, libre de impostos? Seguro que os veciños e veciñas do Grove yo van a agradecer e incluso yo aplaudirán. Pero claro, así non pode ser, lóxicamente, porque entón non tería vostede de onde recaudar, por exemplo, o soldo que cobran vostedes e todos os seus compañeiros, que xa se apuraron a primeira vez, a primeira de cambio incrementar nada máis chegaron ao goberno. Mire, dice vostede que terían que revertir ao menos nun 50% en inversións locais o canon que se cobra da Xunta, é dicir, que se de 400.000 euros que se cobran, se deberían revertir, entendo eu, uns 200.000 euros. Pois vamos a calcular xuntos, se lle parece. Mire, canto costou a EDAR no Grove, que se financiou íntegramente gracias á Xunta de Galicia? Casi 7 millóns de euros, verdade? Pois ben, seguindo a súa lóxica, a Xunta de Galicia invertiu no ano 2009 unha cantidade de cartos equivalente a 35 anos de repercusión da metade do que cobra polo canon. 7 millóns entre 200.000 euros que quere vostede revertir dan un total de 35 anos. É dicir, que a débeda da Xunta de Galicia en materia de saneamento está saldada ata o ano 2044. No, pero, claro, isto non o quere vostede, verdade? Ni o queremos ninguén. Que como vai ser? Que ideas se nos ocorren aos do Partido Popular? Mire, señor alcalde, non faga tanta demagoxia e póñase a traballar e a xestionar o Concello, que bastante ten que mellorar. E recórdolle, señor alcalde, que a EDAR, a que vostede fai mención, se construíu con un compromiso, ademais, seu, expresamente seu, firmado a través nos plenos nos que vostede acostuma tanto a non respetar as decisións plenarias, en este caso, firmou vostede no punto primeiro sexto, no pleno do 26 de decembro do 2007, o compromiso de asumir a explotación, mantemento e conservación das obras e de efectuar os traballos ordenados pola inspección facultativa despois da súa execución. Vostede se comprometeu que a cambio de que a Xunta financiase 100% íntegramente o coste desa EDAR, se comprometeu a asumir a xestión desa EDAR. E ademais remitiu o compromiso coa copia do pleno 2 días máis tarde á Xunta de Galicia. E no caso do Grove, a Xunta que invirtiu 7 millóns de euros nesta nova depuradora para acabar precisamente cos problemas de saneamento deste municipio, despois de 5 anos de funcionamento a cargo da empresa construtora, que ademais se había comprometido a asumir o mantemento durante esos 5 anos como mellora para gañar o concurso, cando lle tocaba ao Concello do Grove asumir as súas competencias en depuración e empezar a xestión, que fixe vostede? O que fixo foi negarse. Ben, porque prefire, xa que tanto, ademais, me choca que vostede vai a falar de que vai a
o perigo de vai a parar os nosas mares e a nosa ría da Arousa. Vostede foi o que puxo en perigo os nosos mares e a nosa ría da Arousa negándose a asumir esa xestión. E o tivo que facer a Xunta de Galicia, porque vostede se negou, porque vostede non se presentou cando se tiña que presentar. A pesar de que falará de que hai un informe de deficiencias que tampouco foi a comprobarse ese informe se había executado ou non, vostede non foi a comprobar se se habían arreglado as deficiencias que vostedes habían mencionado nese informe, e pola súa banda, es que está facendo o Concello do Grove, pregunto eu, cos cartos que está a recaudar, porque lle recordo, a taxa de depuración a puxo vostede fai no ano 2015, a puxo vostede para precisamente atender a posible xestión desa edar. O sea, leva 5 anos cobrando indebidamente o Concello do Grove, os veciños e veciñas do Grove, estando recaudando por unha taxa de saneamento e abastecemento. 5 anos que non tiña que haber cobrado porque, repito, xa a empresa que se fixo cargo da construción se comprometeu a levar a cabo esa xestión. Entón, leva, máis ou menos, non me fallan os cálculos, máis dun millón de euros recaudados no Concello do Grove por unha taxa de depuración que non se tiña que haber empezado a cobrar. Entón, señor Cacabelos, mire, eu a verdade é que estiven lendo o anteproxecto que vostede dice, en ningún momento pon que sexa obligatorio para os concellos. Se poderán adherir se queren. E ademais, mire, este anteproxecto pretende dar apoio aos concellos na adecuada xestión dos servicios da auga e abaratar os custos asociados á prestación destes servicios. Cantidade de veces o teño escoitado a vostede a necesidade de mancomunar certos servicios para compartir gastos. E agora que ten a oportunidade de facelo, colle e dice que isto é un despropósito. Mire, a verdade é que dentro do Partido Popular estamos totalmente asombrados coa súa exposición. O único que pretende a Xunta, impulsando con esta lei, é ofrecerlle aos concellos que así o soliciten a xestión profesional e especializada. Porque, ademais, non sei se vostede leu a prensa, hoxe, no Diario da Arousa sale unha noticia na que hai determinados concellos nos que dice unha auditoría detecta deficiencias en 7 depuradoras de la Ría de Arousa e fíxese que precisamente a depuradora de San Vicente, que vostede presume que está moi ben xestionada, resulta que se lle atoparon unha chea de deficiencias. Entonces, non vaya dando vostede leccións de mantemento a ninguén se non é capaz vostede de ter en perfecto estado de funcionamento e de mantemento as cousas que lle son da súa competencia. Nada máis polo de agora. Moi ben, moitas gracias, señor González. Boas tardes. Dende Esquerda Unida, consideramos que unha taxa é para cubrir o gasto dun servicio. Lóxicamente, a lei marca que as competencias son municipais e, lóxicamente, non entendemos como o saneamento se cobra 100% pola Xunta cando o mantemento ten que pertencer aos locais, non? Pasa que tamén vexo varias contradicións nesta moción, non? Unha xa comentou a compañeira que non obriga a ordenanza, no seu artigo 5 di que voluntariamente poden entrar. Tampouco sabemos o canon que se lle cobraría aos concellos porque non está estipulado, imagino que será en base ao que os concellos que entren ou non entren. A Xunta creou esta ordenanza ou esta lei porque está vendo que as depuradoras que estuvo construindo, que teñen que xestionar os propios concellos, están indo, non están sendo mantidas como debía ser. Ten que asumilas a Xunta, entonces creen esta lei para intentar xestionar, non ter que xestionar directamente dentro da Xunta como están facendo no caso do Grove, e intentar compartir os gastos, non? Hai unha cuestión que vexo un pouco contradictoria, ou non sei, criticamos o canon que se cobra pola Xunta, non pedimos que se retire ese canon ou que se reduzca ou que se faga unha tal, senón queremos a metade do canon. Tampouco entendo esa arbitrariedade, ese 50%, porque hai números aquí
Vostede fala de 51.750.000 euros de recaudación, do cal 29.290.000 van para inversións. E 22.459.000 xa se entenden que son de gastos corrientes, ou sea, son gastos fixos que, se aplicamos ese 50% a cada lado, a Xunta quedaríase con 3.415.000 euros, non? Que difícil é para repartir entre todos os concellos. Entón, creo que é un pouco arbitraria ese 50%. Lóxicamente, hai que buscar unha porcentaxe equilibrada para que tanto a Xunta cubra os seus gastos como os concellos poidan facer frente ás súas necesidades de cubrir os servicios, que por lei está marcado que temos que cumprir con esa obriga. No caso da depuradora, creo que se comete un erro. Por qué? Porque o Concello ten a obriga de recepcionarlo, e así se estipulou naquel pleno, e así vostede o recoñeceu e o aprobou. Hai uns pasos, hai que entrar na páxina de Augas de Galicia, e hai uns pasos para pedir que a Xunta de Galicia se faga cargo desa depuradora, e creo que non se fixeron eses pasos, o sea, directamente se abandonou e se pideu a Xunta que asumira as competencias, lóxicamente, co seguinte gasto que está ocasionando o noso Concello. Entón, creo que hai que primeiro recepcionala e logo facer os trámites legais que se indican, non? Como fixeron outros concellos. Despois estuve vendo, o día 5 de novembro rematou o prazo de alegacións a esta lei. Gustaríame saber se o Concello fixo algún tipo de alegato destas cuestións que se trasladan nesta moción, e de ser así, cales son, porque sería interesante saber que o Concello fixo o seu traballo dentro dos prazos legais, non agora cunha moción a posteriori, non? Por agora nada máis. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí, ben, desde o BNG, bueno, primeiramente unha cuestión de orde. Na terceira páxina da moción, no cuarto parágrafo, a oración que comeza na cuarta liña de a Xunta dedica só o 2,3% da súa recadación tributaria ao financiamento municipal, o resultado é que cada concello recibe unha auténtica esmorga. Entendo que é unha esmola, non? Por tanto, debe... Unha esmorga é unha festa, é un... Entón, dada esta cuestión de orde, pasar a falar do argumentario do BNG sobre este anteproxecto de lei da Sociedade de Xestión para o Ciclo Integral da Agua, que queremos dicir que desde o Bloque Nacionalista Galego solicitamos a devolución do anteproxecto de lei de creación da Sociedade para a Xestión do Ciclo Integral da Agua elaborado pola Xunta de Galiza. Pois logo de ser analizado, a conclusión é que chegamos é que este anteproxecto de lei pretende que os concellos financien investimentos en depuración e saneamento que son parte das obrigas da propia Xunta de Galiza. O sentido do anteproxecto de lei é a evidencia de que a Xunta non é capaz de cumprir coas súas obrigas en materia de depuración e saneamento e quere obrigar aos concellos a financiar investimentos e competencias que non son municipais. O goberno galego ten unha ameaza moi seria da Unión Europea de sancións por non ter as rías saneadas e depuradas. E agora, ante esa situación, pretende que sexan os concellos os que financien unha parte importante desa falta de cumprimento das súas obrigas. Danse casos concretos nos que o Concello exerce en materia de ciclo da agua todas as competencias que ten, e que de entrar nesta sociedade exercería competencias que non lle corresponden, e ademais sin ningún tipo de financiamento para exercelas. Contradicións e incongruencias. O anteproxecto remitido pola Xunta contén múltiples contradicións, incongruencias, lagoas e inseguridade xurídica, que se resumen nos seguintes puntos. Primeiro, contradición na obriga de formar parte da sociedade mercantil. Regúlase tanto o capital da empresa como os servizos vinculados nos artigos 2 e 5, que, dunha banda, establece que a adhesión a esta sociedade mercantil por parte das entidades locais é voluntaria, pero, por outro lado, establécese que as deputacións teñen a obriga de adherirse. Segundo, incongruencias na fórmula de adhesión para os concellos. Para adherirse, os concellos establece que deben comprar accións, mais que só poden facelo adendando accións das deputacións. A Xunta de Galicia reservaría o control do 51% do accionariado da sociedade mercantil e o resto adquirirían as deputacións, polo que os concellos, para adherirse, terán que adendar accións da deputación correspondente. O problema estriba, por exemplo, en que se unha deputación non se adherise e recorrese xudicialmente esa obriga, os concellos desa provincia non se poderían adherir. Terceiro, tarifas unilaterais. A tarifa de prestación de servizos por parte desa sociedade mercantil sería decidida unilateralmente pola Xunta, como no caso de Sogama.
O artigo 9 establece que o importe das tarifas, así como a súa revisión, será fixado na Lei do Orzamento Xeral da Comunidade Autónoma, polo que os concellos estarían obrigados a formar parte da sociedade mercantil, mas non poderían participar no establecemento das tarifas dos servizos que lles presta a sociedade mercantil da que forman parte. Cuarto, arbitrariedade no financiamento dos investimentos. O artigo 10 establece os mecanismos para financiar as obras necesarias no caso de que unha explotación necesite investimentos, fixando 1/3 dese investimento para Augas de Galiza, 1/3 para a entidade local e 1/3 a Diputación. Mas no apartado 3 abre a posibilidade de cambiar esa repartición se hai acordo entre administracións, abrindo a porta a que Augas de Galicia obrigue a pagar o terzo do investimento a uns concellos e a outros non. E xa saberemos que color teñen que ter os concellos para obrigar a uns e outros non. Contradicións no marco competencial. A suposta adhesión voluntaria dos concellos á sociedade mercantil transfórmase na disposición adicional a sociedade xestionará o servizo relacionado no anexo 1 previa suscripción polos concellos de accións desa sociedade e, ademais, indica que no caso de que os concellos non seguisen o procedimento previsto para a adhesión, poderá procederse á reversión da explotación á entidade local correspondente. Isto implicaría a entrada obrigatoria do concello na sociedade e o compromiso de asumir 1/3 dos investimentos, así como as tarifas das e dar que son competencia da Xunta. Que de non facelo, a Xunta revertiría esa instalación do Concello. Competencias da Administración galega. A actual Lei de Augas de Galicia de 2010 establece que a depuración das aguas residuais son competencia da Administración galega, como recolle tanto no preámbulo como no artigo 32. Ademais, en virtude desa competencia, a Xunta establece na propia Lei de Aguas un canon para todas as obras relacionadas co ciclo da agua e a creación dunha taxa, isto é, o coeficiente de vertedura, que funciona como mecanismo para a financiación dos gastos de explotación e investimento nas infraestructuras. Xa na Lei de 2001 se establecía no artigo 7 que a competencia en depuración de aguas residuais era da Xunta de Galiza, e foi daquela, en virtude desa competencia, cando a Xunta comezou a reclamarlle aos concellos a sedar. Xusto ao revés do que se quere facer no Grove. Un dos exemplos foi a dar de Placeres, no Concello de Pontevedra, que era de xestión municipal, e en xullo de 2007 pasou a ser de xestión galega. Ou tamén a dar de Arcade, que ao rematar as obras pasou a ser xestionada directamente pola Xunta de Galiza. E así podemos seguir poñendo exemplos de edares donde a Xunta ou o Partido Popular xa directamente, pois actuando como actúa, de caciques maiores do reino, pois a un sí e a outros non. Cando queren, aplican a lei. Cando non queren, escurren o bulto. E se nos retrotraemos un pouco ao caso do Grove, pois decir que o Partido Popular quería facer a EDAR aquí no Corgo. Sí? Aquí no Corgo era onde quería facer o Partido Popular a EDAR. Sí? O señor Miguel Pérez quería facer a EDAR aquí no Corgo. Sí? No Corgo, donde está a lonxa, donde entran os mellores peixes e mariscos do mundo, aí quería poñer unha depuradora. Donde se fai o mercado, donde está a Praza de Abastos, donde se fai a festa do marisco, donde se fai o resto de festas, donde están ubicadas gran parte da restauración da hostalería do Grove. Aí era onde quería meter o Partido Popular a EDAR. Gracias a que hubo un cambio de goberno, pois se instalou a EDAR, pois nun dos sitios. O Grove é unha illa, é moi difícil ubicar algo sin que, pois, ao mellor teñas que buscar unha ubicación o menos molesta posible, e decideuse levar Parróns, sí? Para lá, para Xesteiriñas. Que fixo o Partido Popular? Manipular a todos os veciños e levantalos todos en contra da EDAR. Manipular a todos os veciños e traelos en contra, que lle iba a cheirar, que iban a ter problemas, que tal, non sei que, non sei canto. No Corjo non cheiraba. En Rons cheira a 1 kilómetro de distancia ou a 2. Curioso. Despois, unha das cousas que se lle obrigou ao tripartito xa naquele momento, no que o BNG formaba parte, era a facer un emisario a ese EDAR de kilómetro e pico para que saía a dar alá no medio da ría. E hubo ese compromiso por parte do goberno local e por parte da Xunta de Galicia. Pero cambiou o goberno tanto no Concello como na Xunta e entrou o Partido Popular. Onde está ese emisario? Onde está o emisario que veu o señor Miguel Hernández, o conselleiro Hernández, veu aquí primeiro, tiña que estar entregada a depuradora no Brán, chegou en decembro, un día que chuvía, que había unhas nevadas terribles, a dicir que a EDAR non estaba cumprindo o prazo, pero que se retrasaba 6 meses máis. E como caramelo, que a empresa adxudicataria das obras iba a facerse cargo de dar 60 meses. 60 meses. Nunha das revisións das tasas
nunha da revisión das tasas, acórdome do señor Miguel Pérez e o señor Cañón Cameán dicindo que non, que cando entrara a depuradora por seguramente baixarían as tasas aos veciños, que se baixaría o canon. Estaba o señor Cacabelos, acórdase, señor Cacabelos, cando o señor Cañón Cameón sentado ali decía, non, si eso é unha bendición, cando entre a dar van a baixarlle os precios do saneamento e da agua aos veciños. Mentira. E, por último, decir que o Partido Popular non está habilitado para defender nada desto. Nada. E no Grove, menos. Teñen que estar caladiños, coas oriñas baixadas, e pedir perdón. E, desde o BNG seguimos reclamando, onde está o emisario da depuradora? Onde está? Nada máis. Moitas gracias. Pois casi vou comenzar polo final. Ás veces temos as nosas diferencias, pero se teño que dicir ao voceiro do BNG, casi lle vou a agradecer a exposición que acaba de facer, porque casi creo que foi mellor incluso que a miña para explicar os motivos e as razóns de traer esta moción aquí. Comparto absolutamente todo e creo que estuvo minuciosamente explicado, polo tanto, baseándome na explicación que acaba de facer o voceiro do BNG, si teño que contestar algunhas cuestións ou matizar algunhas cuestións que aquí se teñen trasladado, non? O que acaba de dicir o voceiro do BNG é certo. Os concellos terán a capacidade voluntaria de adherirse, pero cando a Xunta de Galicia che di te podes adherir voluntariamente, xa sabemos o que nos quere dicir. Para exemplo está a Galescola, que era unha adhesión voluntaria, pero vaite adherindo porque senón os gastos van a ser bestiales e os pais non van a poder asumilos. E, polo tanto, aí temos que estar nós cada ano con casi 70.000 euros dos costes que a Xunta de Galicia nos di que ten a guardería municipal, porque nós nunca temos copia de absolutamente nada, eles fan un cálculo de ratio por cada rapaz, nós temos un coste de tanto e a vos toca pagar tanto. E aí religiosamente pasan a factura e nos pagamos. Datos, ningún. Señora Castro, das competencias autonómicas, a capacidade legislativa da Xunta de Galicia creou unhas novas leyes que foi cambiando ao axeito que máis lle favorecía, e en esa está a Lei da Agua, onde establece a construción de depuradoras. Polo tanto, é unha competencia autonómica que ahora mesmo queren trasladar, porque quen sí ten que ser obligatoriamente socio desa nova sociedade mercantil son as deputacións. E se un concello da provincia quere adherirse para facer obras no seu concello, tense que, coller un porcentaxe de accións que lle corresponderían ao total que ten a Diputación de Pontevedra. En este caso, nós. Que quero dicir con eso? Que o 51% da Xunta de Galicia aí sigue para mandar e nós colaboraríamos coa financiación da Diputación de Pontevedra. E, polo tanto, incurrindo con maior gasto do que temos a día de hoxe. Por iso de que é voluntario do xeito en que a Xunta de Galicia define voluntario. Me chama vostede demagóxico sempre que falo deste tema da EDAR. Mire, acaba vostede de dicir que podía declarar o Concello libre de tasas, libre de impostos. Home, se iso non é demagoxia pura e dura, non sei como calificalo. Pero, por favor, un pouco de rigor e de seriedade. Claro que sí. Sí que sei o que se cobra por IBI. O IBI cobrase 2.980.000 euros. É máis, é o imposto que maior recaudación ten no Concello de Grove. É sorte, porque senón a ver como mantemos todos os custos e todos os gastos que ten o Concello de Grove para ofrecer os servicios aos veciños e veciñas. Eu en ningún momento me nego, lóxicamente, e o decía tamén o compañero de Esquerda Unida, en que, lóxicamente, se ti creas unha tasa é para ofrecer un servicio, e esa tasa ten que financiar para cubrir os costes dese servicio. E os impostos xa están establecidos por aí, porque é unha competencia que nos permite a lei, lóxicamente. Pero, para cubrir os custos que ten na súa xestión global o Concello, e con eso cubrimos os gastos de emerxencias, os gastos de policía local, de urbanismo, de aguas, de electricidade, de cultura, de asuntos sociales, etc., etc., etc. Senón isto é inviable. Si temos un orzamento de 10,5 millóns de euros e sacamos 6 millóns porque somos un concello libre de impostos, quedaríamos con 4 millóns para pagar nóminas e se acabou. O sea,
No, isto non é política municipal, señora Castro. A idea non é esa, a idea é outra. A idea cal é, e o que defendemos nós, é que é o mismo, mira, llevou, seguramente se comprende mellor, é a loita que temos con Portos de Galicia. Eles cobran unha taxa por a ubicación das terrazas aos hosteleiros. E eu, a ver se me explico ben, eu non me nego que Portos de Galicia cobre esas taxas. O que me nego é que Portos de Galicia cobra esas taxas aos hosteleiros e os custos de mantenimento de todo o espacio público os asume o Concello do Grove. Eso é o que me queixo. Eso é a miña demanda de dicir, aquí hai un desequilibrio total. Ti cobras e nós pagamos. Pagamos a auga, pagamos o alumeado, pagamos a limpeza das aceiras, das beirarrúas, o recollida do lixo, o mantenimento das baldosas, o mantenimento das rúas. É dicir, algo tes que compensarme económicamente. O Concello do Grove paga a Portos de Galicia por tasas cada ano perto de 100.000 euros. 100.000 euros cada ano. Home, compénsame económicamente en algo. Fallanos que vimos pedindo que reformen a esplanada do Corgo, onde ahora mesmo está a carpa, que é unha competencia de Portos, e nos di que non, que iso é mantenimiento, Concello do Grove tamén. Home, a ver. Entonces, non se trata de eso. Claro que hai que cobrar impostos e tasas. Ahora, o que ten que haber é unha correspondencia. Se eu cobro un imposto ou unha tasa, é para ofrecer uns servicios. O que non pode ser é que eu cobre esa tasa e o que ofrezo os servicios sexa outra administración. E como ofrezco eu eses servicios? Busque vostede a vida. Iso é o que se está traballando xa aquí. É o que se está discutindo. Por iso eu discuto a filosofía, a estrategia e a política da Xunta de Galicia en ese sentido. Porque vai en contra dos meus veciños, dos veciños que nós ahora nos toca gobernar e decidir políticamente en este pleno. Por iso eu lles pedía que se sumaran a esta moción. Lembrarlle, o acaba de decir o compañeiro do BNG, aquí cando nós chegamos no ano 2007 había un proxecto dunha depuradora química, para ubicar aí no Porto de Galicia, do Grove, no Porto do Corgo, coa cal non estábamos ningún de acordo. Fixemos un traballo que costeou o Concello do Grove para facer unha nova ubicación e facer unha depuradora biolóxica. Que eso foi o que se fixo. E quero lembrarlle, ademais, que foi adxudicada no goberno bipartito, sendo concelleiro de Medio Ambiente Pachi Vázquez. Creo que foi unha das últimas adxudicacións que fixo. Despois as obras continuaron co goberno do Partido Popular, pero iso foi a decisión. E en aquel momento, aínda que asinábamos eses acordos porque eran obligatorios, é certo que se estaba cambiando a lei galega de augas porque a idea daquel bipartito era, entendendo que os concellos non podemos con todo, que todos os traballos de depuración, abastecemento e depuración das rías e o mantenimento do medio ambiente tiña que ser unha competencia supramunicipal, polo tanto da Xunta de Galicia. E esa era a base da filosofía. E ese é o que nós defendemos. E di vostede, está vostede cobrando indebidamente en estes últimos anos 1 millón de euros aos veciños. É que é mentira, señora Castro. E vostede ten os datos que yo pide outro día a interventora. Nós estamos cobrando 270.000 euros de canon de saneamento e 500.000, falo de memoria, en canon da agua. Por qué? Porque temos uns costes que son 300 e pico mil a Mancomunidade do Salnés de consumo de agua, temos un personal de agua que cando rompen as tuberías de agua, as tubaxes de agua, aí están reparando e temos que facer inversións para levar adiante todas esas reparacións. E ese canon de saneamento, que é algo que non lle acaba de entrar, non acaba de comprender, o canon de saneamento, os 270.000 euros que o Concello do Grove lle cobra aos seus veciños é, lle digo outra vez, para cubrir os custos de mantemento da red de saneamento que ten o Concello do Grove. O que fai a Xunta de Galicia solamente é xestionar aquela instalación que se chama Edar do Grove. Pero todo o demais, todo o que chega hasta ali, xa o cubrimos nós. Con eses cartos, claro que sí. Se non, como maravillas cos cartos non podemos facer. Ingresamos e gastamos. Entón, a pesar deso, temos un pequeno déficit. Pero o levamos para aí. Cal é o problema? O Grove recada cada ano 400.000 euros que van directamente á Xunta de Galicia. E xa levamos unha boa número de anos con isto. Según os cálculos, xa levamos recadado para a Xunta de Galicia máis de 5 millóns de euros en estes últimos anos deses 400.000, que xa dicimos, non só somos un ente meramente recaudador, yo cobramos ao vecillo e o transferimos á Xunta de Galicia, non nos quedamos con nada. Home, se a inversión de edad xa eran por 6 millóns, casi 7 millóns, e xa temos recaudado a Xunta de Galicia máis de 5 millóns de euros, home, eu creo que os veciños do Grove xa fixeron un esforzo económico importante para financiar e amortizar a inversión que a Xunta de Galicia fixo aquí no Grove para ese edad. E, por certo, para que se enteren xa todos dunha vez, eu non me estou negando a recepcionar a EDAR.
A día de hoxe, o goberno do Grove o que se está negando é a recoller esa infraestructura nas condicións na que está. Nas condicións na que está. Por certo, estamos nun contencioso. Xa verá o xuez o que diga. Me pregunta se fun a comprobar como estaba esa depuradora. Miren, eu non teño nin capacidade nin competencia para facer eso. Dios me libre. Pero o que sí que fago, o intento facer é apoiarme nos informes profesionales. E aquí, coa nosa intención que tiñamos a principio deste ano de xestionar a depuradora do Grove, contactamos con 3 empresas expertas en xestión de depuradoras municipales, e as 3 empresas que foron a ver esa depuradora nos dixeron: non se vos ocurra recepcionar esa depuradora tal cal está ahora. Por qué? Porque hai elementos claves para o bo funcionamento futuro de depuradora que necesitan unha nova inversión, necesitan un cambio. Porque é certo que vostede dicía, esta empresa leva 5 anos xestionando, pero leva 5 anos sin investir. E todos sabemos que a utilización da maquinaria sufre desgaste. En 5 anos bastante. E iso foi cando lle dixemos, eu non podo recepcionar algo que sabemos, que son conscientes de que non está ben. E ora me dirá vostede, é que a depuradora está funcionando, que é o que din os técnicos de Aguas de Galicia. Claro, voulle poñer o exemplo. Eu quero comprar un coche de segunda man, que ten 300.000 kilómetros, e ese coche anda. E incluso eu me monto e o coche anda. Entonces o que me vende di, oye, cómprame o coche que o coche anda. Pero eu, se estou comprando un coche de segunda man que xa ten 300.000 kilómetros, sería algo inteligente falar con un mecánico e dicir, oye, revísame o vehículo, porque é certo que anda, pero a mellor resulta que dentro de 6 meses non teño nin idea de coches, pero a mellor dentro de 6 meses hai que cambiarlle o carburador, a correa de distribución ou unha peza clave do motor que eu non podo percibir a día de hoxe, pero co desgaste que ten no momento de compralo, o mecánico xa me está aventurando aí, porque dentro de 6 meses este coche rompe. Isto é o que estamos facendo nós coa depuradora. Por certo, fomos a comprobar se xa se fixeran as melloras. Eso, implícitamente, está vostede recoñecendo, e sei que fala en nombre de Aguas de Galicia, que lle pasaron toda a información, está recoñecendo implícitamente o que eu acabo de defender, que a Xunta de Galicia recoñece que a depuradora non estaba en moi bo estado, e sei que todo este verán, estes meses, estuveron facendo obras de acondicionamento para facerlle un lavado, unha maquillaxe, dicirlle ao Concello do Grove, tal, que eso está ben. Por qué? Porque, miren, nós contratamos unha empresa para facer unha inspección, porque así o determinou o xuiz determinou que para decidir se o Concello do Grove está obligado a recepcionar a depuradora, habría que facer unha auditoría externa por las dúas partes e ver se estaba en condicións de recepcionala. Curiosamente, a empresa que o Concello do Grove ten contratada, fai meses quixo ir ali a revisala e a empresa que está ahora xestionando directamente con Aguas de Galicia non nos deixou entrar. Tuvo que ir a policía local ali e non nos deixaron entrar. Curiosamente, fai unha semana xa nos deixaron entrar. Algo pasou dentro desa depuradora? Claro que sí. Polo tanto, implícitamente están recoñecendo que esa depuradora non estaba nas condicións óptimas para que nos puderamos la recepcionar. Seguramente vamos a ter que recepcionala. Por certo, eu pedín unha reunión con a presidenta de Aguas de Galicia e a conselleira de Medio Ambiente para negociar esta recepción e sigo esperando. E eu creo que se negociamos e Aguas de Galicia recoñece que a depuradora sí que necesitaba algunhas melloras, pois o mellor ahora mesmo xa estaríamos co problema resolto. Pero aínda así, e eu son tozudo políticamente, aínda así, hai unha cuestión de fondo. Estas eran as formas, pero hai unha cuestión de fondo, e a cuestión de fondo que non me podo reprimir e que non podo deixar pasar é que a competencia ten que ser autonómica, porque a depuración das aguas, o mantenimento do medio ambiente das nosas rías é algo supramunicipal, é competencia da Xunta de Galicia. E si nós defendemos, como defendía o bipartito da Xunta de Galicia en aqueles anos, que as competencias de depuración e saneamento teñen que ser autonómicas. Iso é o que estamos exixindo a través desta moción, e que nos opoñemos a este novo sistema que moi ben antes explicaba o voceiro do BNG. Polo tanto, eu pidolles unha reflexión ahora mesmo aos compañeiros e a compañeira do Partido Popular que pensen nos veciños do Grove e que desde logo cheguen á conclusión de que recoller esta depuradora tal cal está
ou manter este anteproxecto de lei non vai ser beneficioso para ningún concello e, sobre todo, para ningún veciño e veciña dos diferentes concellos, e concretamente no Concello do Grove. Non pode ser. Aquí xa temos uns custos, estamos cobrando unhas tasas para cubrir o que temos a día de hoxe e que estamos mantendo, como ben podemos. Se agora nos ven ese dar, isto se vai a duplicar ou triplicar en custe. E, lóxicamente, vai ter que salir dos impostos, porque non queda outra. Así é como se financia a administración pública, non nos queda outra. Non é o que queremos, porque hai uns cartos que van directamente á Xunta de Galicia. Por lo tanto, finalmente lles pido aos membros do Partido Popular que reflexionen e que, desde logo, póñanse por un momento do lado do municipio, das arcas municipales, dos ingresos, dos custes, do orzamento municipal, dos veciños e das veciñas, e non se poñan tanto a favor da Xunta de Galicia, que de verdad, aquí ahora estamos a defender os intereses municipales, e eu creo que ese é o primeiro compromiso que os 17 que nos sentamos en este pleno acadamos cando nos presentamos e cando ocupamos este cargo. E eu lles pediría que fixeran unha pequena reflexión, un pequeno esforzo para dicir, non, vamos a sentarnos e este sistema que nos presenta a Xunta de Galicia da xestión da agua, da depuración e do saneamento non vai ser bo para ningures. Sí, perdón, vai ser moi bo para a Xunta de Galicia e para a súa economía, pero moi malo para as economías municipales. E iso é o que estamos intentando evitar con esta moción. Moitas gracias. Abrimos moi breve turno de intervención, porque ainda nos quedan 4 puntos e xa levamos unha hora. Bueno, vamos en horario. Así, pois, abrimos un turno de intervencións. Pediríalle que fóramos breves e pasamos xa á votación da moción. Señora Castro. Teña vostede por seguro, señor alcalde, que o Partido Popular sí está a favor dos veciños. Non lle quepa ningunha dúbida. E o mesmo lle teríamos que decir a vostede, repito, co que lle comentín de que vostede non había baixado o IBI cando tuvo que haber baixado. En que momento se está poñendo vostede a favor dos veciños? Porque tiña que haber baixado ese porcentaxe. Non se está poñendo porque non lle interesa. Entón, mire, vamos a ver, me comenta, despois de 4 anos despotricando contra Portos de Galicia, fai vostede novamente alusión e critica o que está cobrando Portos de Galicia pola ocupación do espacio do terreno portuario. E eu lle pregunto a vostede, señor alcalde, por que saca vostede tanto peito por ese tema? Porque novamente lle teño que recordar ou lle teño que preguntar que foi o que fixo vostede, aparte de largar nos medios de comunicación contra Portos de Galicia, sapos e culebras, que foi o que fixo vostede para solicitar a desafectación dos terrenos de Portos de Galicia? Porque lle lembro que houbo 2 requerimientos da mesa de traballo entre a FEGAN e Portos de Galicia na que lle requeriron documentación que vostede non presentou, e a presentou xusto cando o Partido Popular denunciou que vostede non había presentado nada a pesar de haberlle feito 2 requerimientos. E teño aquí, encima, que presenta, como xa lle dixen en algunha ocasión, isto é unha memoria de desafectación que presenta o Concello do Grove. A presa e correndo no mesmo día no que o Partido Popular denunciou. Entón, non me faga vostede recordar o pasado, porque vostede tampouco fai moito polos veciños deste pobo en esos temas. E lle digo ao señor do Bloque, parece que ten vostede unha fixación absoluta co señor Miguel Pérez. Xa yo dixen en outra ocasión, home, deixo estar en paz, deixo estar tranquilo, que xa non se dedica a este tema da política. É dicir, está constantemente rememorando todo o que fixo no seu goberno. Lle pido, por favor, que se actualice, como lle teño dito en outras ocasións. Mire, e ademais lles vou a facer, xa fixo alusión o señor de Esquerda Unida, pero lles vou a decir que existe... non sei por que o Partido Popular ten que facer o traballo de ninguén aquí, porque realmente xa deberían vostedes saber este tipo de cousas, pero si tanto demandaban que a Xunta de Galicia se fixese cargo da EDAR, precisamente
non tiñan máis que habelo solicitado. Existe un decreto no que pode tomar nota, decreto 59/2013 do 14 de marzo, no que se desenvolve a lei de Augas de Galicia en materia de execución e explotación de infraestructuras hidráulicas. É dicir, en alusión ao que fai, comenta o señor do Bloque tamén, que a Xunta xestiona outras sedares. Se xestiona outras sedares é precisamente porque os concellos seguiron ao pé da letra o indicado neste procedimento, cousa que o Concello non fixo, verdad que non, señor alcalde? Fixeron vostedes algún tipo de procedimento, aparte de largalo nos medios de comunicación? Isto, polo menos, nós non temos constancia de que o teñan feito. Agora me dirá que si o fixeron e o mellor está correndo, facendo e presentando mañán, vale? Pero non me diga ese tipo de cousas, porque non se fixeron. E tamén lle digo, efectivamente había un informe de deficiencias, e eu lle pregunto, é dicir, cando puido haber ido a recibir a EDAR, vostedes non comprobaron se esas deficiencias se habían subsanado ou non. Nos, a constancia que temos é que na súa meirande parte estaban totalmente subsanadas. Iso é o que nos informan. Ademais, en algunha ocasión ten vostede dito, cando nos visitamos a EDAR, que decía, reciben os do Partido Popular e a nós non nos reciben. Ben, pois tamén lle digo, señor alcalde, tome nota que tamén existe outra instrucción de traballo para acceder a EDAR, é dicir, non vostede por ser señor alcalde pode entrar cando lle pete nunha instalación que ten unhas medidas de seguridade e que hai que seguir uns procedimentos establecidos para poder acceder, que foi o que fixo o Partido Popular. O Partido Popular ciñeuse e pideu a solicitud, rellenou os formularios pertinentes e foi precisamente a supervisar ese tema. Pero obviamente, como vostede dice, vostede non é experto en xestión de dares, nós tampouco, pero xa vostede sentou cátedra e dixo que sabrán os do Partido Popular sobre isto. O Partido Popular non solamente estivo acompañado por un, nin por dous, senón por tres técnicos que certificaron que a EDAR está en bo estado de funcionamento. Cousa que non se certifica, lle repito, da EDAR que xestiona o Concello do Grove en San Vicente. E ademais, eu me pregunto, repito, o Concello, o canon de depuración se empezou a cobrar fai relativamente pouco, co compromiso de asumir a xestión da EDAR. Me pregunto como facían antes, porque a xestión da EDAR de San Vicente, que eu sepa, leva dende o ano 98, máis ou menos. Como se facía antes que non se cobraba esa taxa de depuración? O sea, antes facíase, non? Entón, home, quizáis teríamos que facer un pouquiño de historia en ese tema e tratar este tema en profundidade, porque a realidade é outra. Mire, ademais, este tema, o que se pretende levar a cabo pola Xunta, está en base á lei. A lei establece que son os concellos os que son competentes na materia de abastecemento de auga. E máis, nun artigo, o artigo 26.2 desa lei reguladora, establece que os municipios con poboación inferior a 20.000 habitantes será a Deputación Provincial a que coordinará a prestación dos servicios, cousa que hasta a data non está facendo. Por eso se integra as deputacións neste anteproxecto. Por eso se integra a deputación neste proxecto. Entón, o tema, realmente, insisto, non é poñernos en contra dos veciños, non, todo o contrario. Todo o contrario, nos poñemos a favor, porque realmente pensamos que como dicía antes, o compartir gastos, eso se nos comentou tamén na visita que fixemos a EDAR, hai certas, por cercanía, certas edades que poderían ser levadas en conxunto polos mesmos técnicos. Por eso simplificaría sobremaneira a xestión e os custos de mantenimento desas edades. E é o que se está tratando de facer con este anteproxecto, compartir gastos. Insisto, non é obligatorio, vostede se pode adherir ou non ao tema, se pode adherir ou non ao tema. E o canon da auga, señor Cacabelos, non é un invento da Xunta, que parece que aquí resulta que a Xunta é a que implementou este canon.
é unha taxa ambiental que existe na maioría das comunidades autónomas e que aquí ten un dos precios máis baixos do Estado. Unha taxa ambiental dirixida a unha xestión sustentable da auga, porque as infraestructuras de saneamento e abastecemento construídas teñen un custe. De feito, por eso os 7 millóns que se invertiron neste concello polo tema da EDAR. Non sei se lle entendín ben, antes decía que Vilanova recibía o mesmo que da Xunta, non? Me parece... da Deputación. Vale. Pensei, lle iba a correxir, de feito, porque me chamaba a atención en ese tema. O tema é importante porque, ademais, dentro da Xunta, que é algo que non fan mención vostedes, existe o Fondo de Cooperación Local. A Xunta tamén está aportando, igual que a Diputación. E máis, xunto ao Fondo de Cooperación Local e o resto das aportacións que fai a Xunta, supera 1 millón de euros que cada ano destina ao noso concello. Entón, precisamente por eso pedín o outro día os presupostos. Polo tanto, do plan concellos creo que son en torno aos 800.000 euros, non? Entón, decir que a Xunta non invirte no noso concello, pois non estamos de acordo neste tema. Francamente, creemos que se está desvirtuando totalmente o motivo polo que se creou este anteproxecto e se lle está dando unha volta que non se lle ten que dar, porque precisamente a Xunta o creou para axudar a aqueles concellos que non están capacitados para xestionar as súas edares ou que levan un servicio deficiente de mantemento e de xestión do saneamento, e por iso se trata de establecer este anteproxecto. En principio, nada máis, nos non vamos, sentindo moito, non vamos a apoiar a súa moción. Ben, gracias, señor Otero. Boas, nada, simplemente anunciar que vamos a apoiar a moción e vamos a apoiarla porque realmente consideramos que, aínda que, por moito que se insista, as competencias en saneamento son municipais, lóxicamente non entendemos que un canon sea cobrado 100% pola Xunta e non se revirta na axuda aos propios concellos. Queda unha tal, non poña como exemplo as galescolas porque foron creadas polo bipartito. Entón, outra cousa que despois a galiña azul que cambiaron os criterios, pero nombrou as galescolas, non queda en bo lugar con esa cuestión. Non me respondeu se fixeron algunha alegación dentro do prazo estipulado. Nada máis. Señor Outeiro. Ben, eu síntome orgullosa da miña intervención porque a señora do Partido Popular non rebateu nada do que eu dixen. Ni nada. Falei de 3 persoas vinculadas ao Partido Popular, como era o conselleiro Hernández, como foi o concelleiro señor Callor Cameán. E lle moleste que fale do Miguel Pérez García. Pois que quere que lle diga eu? Ese señor foi concelleiro aquí máis de 20 anos. Estuvo 16 anos con responsabilidades de goberno, das cales 12 anos de alcalde. É un señor moi listo, pero moi listo pa él. Ese señor, nese tempo que estuvo aquí con responsabilidade de goberno e de alcalde, o grave único que fixo foi retroceder en servizos e infraestructuras. Curiosamente, ao mesmo tempo que ele estaba aquí de alcalde, pois aquí, na nosa capital próxima, que Pontevedra, había un goberno do BNG que facía? Facía avanzar a Pontevedra. Fíxense vostedes o listo que é o señor Miguel Pérez. Non vive no Grove que deixou el. Vive en Pontevedra, na Pontevedra do BNG. Aí é onde vive. Fíxense o listo que é. Nada máis. Moitas gracias. Vamos entonces a votar. Certo é que habría que matizar algunhas cousas da intervención da voceira do Partido Popular. Se leera ben a moción, nós o que estamos pedindo é un incremento do Fondo de Cooperación Local da Xunta de Galicia. Claro que sí. Si vostede mesmo reconoce, primeiro, a través do Fondo de Cooperación Local da Xunta de Galicia nos recibimos o ano non chega 1 millón de euros, pero bueno. Pero en calquer caso, unha Xunta de Galicia co orzamento que ten, mo está comparando
1.000.000 de euros, eu vou aceptar 1.000.000 de euros, e me está comprando os 800.000 euros que aporta directamente a Diputación de Pontevedra cun orzamento de 150 millóns de euros. O 30% dese orzamento se reparte aos concellos. E iso é o que nós vimos a reclamar con esta cuestión. E o tema de Portos de Galicia, home, señora Castro, aquí hubo dúas mocións aprobadas unánimemente por todos os partidos políticos, dúas presentadas por o Partido Galeguista Demócrata, se non lembro mal, que aprobaronse unánimemente para solicitar a desafectación de Portos de Galicia que foron enviadas á Xunta de Galicia. Cando eu tuve unha reunión coa conselleira do Mar, me falaba desas mesas de traballo que se iban a establecer coa FEGAM. Esa información xa estaba na Xunta de Galicia, volveron a pedir, agora tamén a través da FEGAM, e aí lle mandamos, e o que lle mandamos lóxicamente era o que nos pedían, que era basicamente establecer a área onde nos solicitábamos a desafectación. Por certo, nunca máis volvemos a saber como están esas mesas de negociación para a desafectación das zonas portuarias, porque ahora se trasladou a unha negociación entre a FEGAM e a Xunta de Galicia. Así pois, nós estamos pedindo máis cartos, e volvo a insistir, non nos negamos a recoller a depuradora, o que nos estamos negando é a recollela no estado no que atopamos. Iso é un matiz moi importante. Non nos negamos a recoller a depuradora, nos negamos a recoller no estado donde nos la topamos. E iso é donde discrepamos con Aguas de Galicia. A partir de aí, xa veremos o que resolven os tribunais e, desde logo, eu espero que Aguas de Galicia, desde logo, faga esas actuacións de mellora. En canto ao compañero de Esquerda Unida, as alegacións foron presentadas polo Partido Socialista no Parlamento e nós presentamos ahora estas mocións para reforzar a postura que levamos adiante con esas cuestións. Bueno, debatido e máis que debatido xa por hora, casi hora e media, esta moción, vamos á súa votación. Así pois, votos a favor da mesma, abstencións, en contra, apróbase por maioría. Pasamos ahora ao punto número, ahora sería o 4, mocións de urxencia. Creo que temos 3 mocións de urxencia, unha por cada un dos grupos políticos, Partido Popular, Esquerda Unida e BNG. BNG presentaron hoxe unha moción que non sei se é moi urxente, pero bueno, e eu acabamos de recibila ahora á tarde, polo tanto discutimos, pero bueno, en principio vamos a falar da moción, vamos a ir polo seguinte orden. En primeiro lugar, moción de urxencia do Partido Popular, que fala, despois a de Esquerda Unida e en último caso a do BNG. A moción do Partido Popular é unha moción que presenta moción do Partido Popular, modificación do Regulamento Xeral de Costas. Como ben saben, primeiro temos que votar a urxencia da mesma para incorporala ao orde do día e despois cederemos a palabra ao poñente ou á poñente do Partido Popular para que a defenda. A moción se titula así, moción do Partido Popular, modificación Regulamento Xeral de Costas. Así pois, votos a favor de incluíla no orde do día. Apróbase por unanimidade. Cedo a palabra á señora Castro. Ben, se lle parece, dou lectura os acordos, porque xa vostedes todos teñen a moción e paso despois a explicarlle en profundidade o desenrolo da moción. Por todo, o Grupo Municipal do Partido Popular do Grove solicita ao Pleno da Corporación do Concello do Grove a adopción do seguinte acordo. O Concello do Grove insta ao Goberno do Estado a que se dea traslado á Xunta e a este Concello dun informe exhaustivo sobre todas as concesións que se verían afectadas neste termo municipal pola modificación do Regulamento de Costas. Que de tramitarse unha modificación do Regulamento de Costas se adapte á lei que lle sirve de cobertura e, polo tanto, que se retire na súa redacción actual por non axustarse a dita normativa. E que, na nova tramitación que se acometa, se dea un prazo axustado de alegacións para que toda a cidadanía e sectores afectados poidan ter coñecemento da modificación e facer as alegacións oportunas. Ben, explícolles. O 19 de marzo publicouse mediante procedemento de audiencia e información pública
o proxecto de Real Decreto que modifica o Regulamento Xeral de Costas. E o devandito regulamento establece, entre outros puntos, as condicións, a duración e o custo das concesións concedidas no dominio público marítimo terrestre e son, polo tanto, aplicables a todas as empresas que requiran de ocupación no litoral. A Dirección Xeral de Sostibilidade da Costa e do Mar elaborou de xeito, entendemos que totalmente opaco, unha modificación para a que non contou coa participación e visión dos sectores que viven do mar. Fíxose totalmente a espaldas destos sectores. E cal foi o resultado? Pois un texto no que se amosa un claro descoñecemento da economía pesqueira galega e un claro descoñecemento da singularidade dun sector que, debido á súa natureza ou vinculación co mar, debe estar na franxa costeira. Os cambios introducidos polo proxecto do Real Decreto supoñen a eliminación indiscriminada de todos os artigos que regulen as extensións das concesións e a drástica modificación da interpretación do momento dende o que se contabilizan, sen incluir distincións para os sectores que pola súa natureza deben estar no litoral. Digamos que ata agora a concesión comezaba a contar a partir da solicitude da extensión e baixo o novo criterio será dende a data de concesión orixinal, co que a Dirección Xeral de Sostibilidade da Costa e do Mar arrebata unha media de 30 anos ás concesións, poñendo en serio perigo a viabilidade destas empresas. E, bueno, como lle digo, en marzo deste ano someteuse a consulta pública. Existe unha preocupación enorme do sector mar-industria, da acuicultura e do marisqueo na nosa contorna e realmente por toda esta modificación que pretenden levar a cabo. Porque ademais, nesa exposición que se fixo en marzo, repito, pola porta de atrás, se fixo polo trámite de urxencia e dando á Xunta tan só 7 días hábiles para presentar as súas alegacións. 2.500 km de costa. E no caso do Grove, supoñen unha parte moi importante do pastel, porque de sobra saben vostedes que o noso concello é un dos máis importantes nesta materia. E aínda así, con toda a urxencia do mundo, pensando o goberno central quizáis que non iban a recibir moitos comentarios, pois recibiron máis de 1.000 alegacións. E alegacións que poñían de manifesto unha completa inseguridade xurídica, xa que os afectados estaban a expensas de cambios arbitrarios na legislación que podían poñer en risco a súa actividade. No caso do Grove falamos de depuradoras, de conserveiras, de cocedoiros, das mexilloeiras e das cofradías, e ata dunha hatchery, que temos a única de toda Galicia que distribúe semilla tanto de ostra como de ameixa como é a ostreira. E a modificación fíxose pois en plan chapucero, en base a un informe da Avogacía do Estado, pero sen fundamento normativo algún. E se pretendeu facer de forma express, aprobando unha modificación pois que regulaba varias cuestións. En primeiro lugar, por un lado, o prazo máximo da duración das concesións, que non podía exceder dos 75 anos, incluídas as prórrogas. E isto, dende logo, pon en risco totalmente a viabilidade das nosas empresas. A Lei de Costas establece, dende o ano 2013, a posibilidade de outorgar concesións de ocupación de ata 50 anos, aos que se sumarían os 75 da prórroga extraordinaria. E non nos olvidemos que esta lei viña precisamente a apoiar as actividades productivas que ian a chegar ao seu término e ser desmanteladas, polo tanto, no ano 2018, 30 anos despois da Lei de Costas orixinaria do ano 1988. E agora, de golpe e plumazo, se pretende levar a cabo unha modificación contraria a esta lei sen interpretar, ademais, correctamente o ditame do Consello do Estado e sen facerlle caso á sentencia do Tribunal Constitucional sobre esa lei. E
Para os establecementos de aquicultura non está claro se a concesión vai a ser de 45 anos ou de 30. No obstante, o que sí está claro é que cando estes establecementos ou as súas tubaxes de captación estean na ribeira do mar, o prazo xa se reduce a 15 anos, que a súa vez poderán reducirse a 3 anos se se dan algúns dos criterios que agora lles vou a comentar. O sea, figúrense vostedes que empresa destas características, destas magnitudes, pode resultar rentable con 3 anos ou con 15 anos de concesión. Isto, francamente, como lles diría, pois é matar moscas a cañonazos, a verdade. E o punto número 2, adicionalmente, pretendían revisar novamente os requisitos cumpridos para o outorgamento da concesión no momento no que se teña que decidir sobre a prórroga, deixando, pois, lóxicamente, en situación de total incertidume, porque hasta que non me chega o momento de que me caduque a concesión, non sei se me van a renovar, e, polo tanto, pois non sei se vou a invertir ou non, o sea, unha total incertidume neste tema, que, claro, nós chegaremos ao banco, eu que teña unha empresa, unha depuradora, chegarei ao banco, non, mira, ti dame 1 millón de euros, que, aínda que non sei se vou a seguir onde estou, como dirían os galegos, malo será, non? Ou lle podemos ir cunha nota de prensa que saiu recentemente do Goberno Central a raíz dunha reunión que se había feito entre os afectados, que todo está controlado. Penso que temos que ser un pouco máis serios e que ademais temos que dar garantías precisamente a estas empresas que xeran tanta cantidade de traballo e que moven tanto no noso concello. E por outro lado, establécese a obriga de derivar fora da zona de dominio público marítimo terrestre as actividades que se poidan desenvolver noutro lugar. É dicir, agora os que dependen para estar ao lado do mar, pois non, collémolos e mandámolos terra adentro. Pois, aparte de complicar a viabilidade destas empresas, porque se dependen da auga do mar, índose terra adentro, ou instalan tubaxes que lle vai a costar unha pasta, ou teñen que depender de camións de carga coa auga do mar, cousa que non sería moi lóxica e que, dende logo, implicaría un encarecemento considerable da produción, porque, e ademais, faría totalmente insostible esta situación económica de algunhas empresas, lóxicamente, ao provocar a perda de rentabilidade. Pois no noso caso, pois non sei onde teremos que mandar as nosas empresas, teremos que mandalas a Xiradella, o mellor que ainda estamos a tempo de modificalo o Pexón. Señor alcalde, vai a vostede proxectando un espazo, porque o mellor resulta que os temos que mandar a todos para lá. Permítanme a broma, porque nos parece de risa, de vergonza, máis ben, que se este pretendendo semellante iluminación. E ademais, outro cuarto punto, cando antes para determinar o prazo de concesión se tiñan en conta 4 criterios, agora pasan a ser 18 os criterios para asignar esas concesións. O máis preocupante é que a maioría dos novos requisitos quedan nunha total indefinición e son tan abstractos que de maneira que se deixa a porta aberta para a arbitrariedade máis absoluta a hora de decidir dentro dun despacho ministerial que empresas se quedan dentro e que empresas as mandamos fora, ou directamente as expulsamos e non lle permitimos seguir levando a cabo a actividade. Poño como exemplo, por exemplo, destos criterios abstractos, novos requisitos como, por exemplo, os efectos do cambio climático sobre o tramo de costa afectado, o impacto paisaxístico, a protección ecolóxica da interacción terra-mar, o incremento, altura de ola ou cambios de dirección do oleaxe, ou outros criterios como a aplicación do previsto en calquera outra norma española e europea, así como convenios internacionais que conteñan regulación relativa á costa e ao mar. Citas textuais do borrador do novo regulamento. Este cambio que promove o Goberno do Estado
Ademais, encima, para máis INRI, tamén podería afectar, se o interpretamos estritamente, incluso aos períodos máximos de concesión tanto dos parques de cultivos como das bateas. Se nos ceñimos ao disposto, as concesións pois non poderían outorgarse por períodos superiores a 15 anos ou a 3, si se entende que concorre algún dos supostos que anteriormente lles citei, non? E como no noso pobo non debemos vivir do mar, nin tampouco da pesca, senón que debemos vivir do aire, pois imaxinémonos a escabechina que isto vai supor. A verdade é que semellante reforma pode traer consecuencias devastadoras para os sectores produtivos vinculados á costa e a toda a economía social e pesqueira, ao verse potencialmente afectadas non só as industrias produtivas, senón a enorme cantidade de explotacións asociadas á miticultura, á acuicultura de bivalvos e a marisqueo, amén das edificacións ou vivendas entre elas. Entón, a experiencia destos sectores, dende logo, evidencia que non son actividades en absoluto insostibles dende un punto de vista medioambiental. Vaya como proba a cantidade de controles aos que están sometidos por diversos organismos públicos. En este caso, a aposta das autoridades de costas por un litoral libre de actividade productiva, supón, entendemos que optar por un uso preferentemente recreativo frente a usos productivos tradicionalmente vinculados ao mar. E ante esta situación tan alarmante para o noso concello, para toda a comarca, realmente entendemos que é necesario que se recoñeza a nosa realidade como unha realidade histórica socioeconómica do sector mar-industria, da acuicultura e do marisqueo, que ao longo do último século sirve como base fundamental para o desenrolo social e económico do noso concello, e que pon en entredito un regulamento absurdo que demostra o claro descoñecemento da realidade social da nosa comarca. E tense que facer obligatoriamente con carácter previo á aprobación de modificación algunha. Unha mesa de análise e negociación cos sectores vinculados. Se teñen que sentar coa xente coa que se vai a afectar. Non se pode decidir nun despacho ministerial con xente que non vive a realidade que vive a nosa xente día a día. Por lo tanto, dende o Partido Popular esperamos sinceramente que todos os grupos políticos se poñan do lado da nosa xente e apoien esta moción. Nada máis polo de agora. Moi ben, señora Castro, alguna intervención? Señor Outeiro. Ben, nós o que vemos aquí nesta moción, nesta alarma que solta aquí, nesta catástrofe que vai a vir, parece, con este regulamento, é que realmente quen está detrás desta moción chámase Empresa Nacional de Celulosas, ENCE, que é unha pasteira que está en Pontevedra, e o que o señor Mariano Rajoy lle regalou 75 anos co goberno en funcións. A lei de costas é de 88, efectivamente, os polígonos industriais e así poder ordenar a costa e cumplir unha da legislación e casi xa da costume e do dereito que ven xa incluso no Código das 7 partidas de Alfonso IX o Sabio de Galiza, 10º de Castela, no que dicía que o acceso ao mar tiña que ser libre. Que pasou? Pois que moitos empresarios tuveron que facer as súas inversións e tuveron que ir para os polígonos industriais. ENCE non se moveu dali. Por qué? Como que se moveu dali se no Consello de Administración de ENCE se sentan exministros do Partido Popular? Si teñen a sartén polo mango. Por non se moveu dali. E ao pasar os 30 anos, mentres que moitos empresarios tuveron que cambiar de ubicación, que lle facemos a ENCE? Multámosla tal? Non, dámoslle 75 anormais. 75 anormais. E esta moción está pagada por ENCE, para empezar xa. Isto está pagado por ENCE como Partido Popular, porque ENCE entra en campaña electoral tamén. Nesta última campaña electoral mobilizou os camioneiros para que foran a Madrid a montar un tal, porque ENCE é parte do Partido Popular. ENCE tiña unha planta en Huelva. Ten a de Pontevedra e ten a de Navia, en Asturias. E a planta en Huelva pechouse. Pechouse a planta de Huelva porque
non era de recibo que Andalucía, que é un lugar turístico, con praias, con tal non sei que, pois que tuvera que aturar esa peste. Porque as cousas que chamarlle polo nome, esa peste. E vostede pode ir ahora mesmo á provincia de Huelva e non hai un burato negro, e non desapareceu Huelva. Non chega ali, mima, desapareceu Huelva. Non, siga ali. E todo o entorno onde estaba esa pasteira, pois se está recuperando e collendo fins turísticos importantes. A pasteira que hai en Pontevedra cercenou a unión, o continuum costeiro litoral entre Pontevedra e Marín. Se iso non estuvera aí, arrasouse cunha das mellores praias que tiña Pontevedra, cos Praceres, xa se chamaba Praceres, fixes o nome, un sitio marisqueiro, cun esteiro, que todos os de Pontevedra iban ali, no verán, pois a usar de recreo de solaz. E, pois sí, sigue aí, metida, e vexo que ten valedores moi potentes e moi poderosos. A sueldo, claro, pero ten valedores potentes e poderosos. Por lo tanto, nos confiamos en que no goberno do Estado hai xente tamén que non é tonta. E, por suposto, non van a deixar que haxa esa catástrofe xeral con todas as depuradoras, con todas as que sí que teñen que estar ao lado do mar, con todas as cetarias e con todas as industrias que necesitan estar ao lado do mar. Pero Ence foi metida pola porta de atrás, aí sí que non hubo plazo de... Nos 75 anos que lle deron, aí sí que non puxeron plazo de recurso como pide vostede, nem puxeron nada. Non. Aí non cumples. Pois, en vez de castigarte, te premio por non cumplir. E se teñen esa planta de nave en Asturias, eu non sei os camiñeiros estes que se van a manifestar. Se agora estás traendo madeira pois de Lalín, da provincia de Pontevedra, da provincia de A Coruña, a Pontevedra, e despois de lo que va a Asturias, vas a ter máis porte. Si vas a ter máis porte, é como se antesista lle dis, no, ahora a partir de aquí, en vez de ir a facer viaxes a Virxe das Mareas, vas a facer viaxes a Pontevedra. Home, máis beneficio, pero fíxese como manipulan que mandaron alá os camioneiros en fila india a Madrid en plena campaña electoral. Por lo tanto, fíxese con que nos enfrentamos. Entonces, eu poño o voto de confianza porque non creo que o Partido Socialista sea tan digamos, tan incompetente como para poñer en risco pois o traballo de toda a costa galega. E tamén, aparte deso, dixo que de Galicia teña 2.500 km de costa, non sei onde saca ese dato, pero bueno, os datos que me deixo eu son un pouco inferiores, ou case metade, é decir, por que si somos tan distintos os españoles non se piden as competencias de costa para a Xunta de Galicia? Por que a Xunta non pide esa competencia? E xa que nós pisamos o terreo e sabemos o que temos, por que non collemos nosa competencia de costa desde a Xunta de Galicia, que é a administración cercana? E en cambio o PP non pideu nunca esa competencia, nin lle preocupa. É máis, desde que está o Feijóo na Xunta é que non pideu ninguna. Cero competencias, cero. Por lo tanto, xa lle digo, non se preocupen tanto por Ence. Que Ence, que lástima, mira, que fixeron aí os do Atlético de Madrid un estadio novo, e onde estaba o Vicente Calderón, que está ali pejado a Manzanares, que se pasa polo lado, e ese era o sitio para levar a Ence, sacala de Pontevedra, plantarlla ali en Madrid, ali, onde estaba ali, plantarlla ali. Xa que tan boa, tan maravillosa, ali era onde tiña que ir. Por lo tanto, nós defenderemos que eso desaparezca de aí, porque temos o mesmo dereito que os de Huelva a estar nunhas rías limpas, saneadas e sin esas pestes aí metidas. Nada máis. Moitas gracias, señor Otero. Boas, outra vez. Dende Esquerda Unida entendemos que, ao igual que o compañero do BNG, esta moción agocha unha defensa de Ence para que non se vaya da nosa ría. Lóxicamente entendemos que as empresas privadas que están usando solo público marítimo terrestre, en algún momento termínase a súa concesión. E o que non pode ser é que estean chegando ao punto de que sobornen ao goberno de turno para que vaya modificando as leis para ir ampliando eses plazos que precisan para
para desenrolar o seu traballo teñen que desubicarse da zona marítimo terrestre e ubicarse noutros espacios, porque entendemos que as empresas que están vinculadas coa agricultura e que dependen do mar sí poden establecerse nesa zona, e esta lei non lles vai afectar. Así hubo declaracións dentro do goberno que falaban deste aspecto. A lei agora mesmo, que como é certo estivo en exposición pública en marzo, e ante as numerosas alegacións que recibeu, entenderon que tiñan que facer unha proposta máis concreta, que se está articulando agora mesmo, e volverán a ter alegacións e volverá a ter exposicións públicas. Entón, creo que estáse facendo un alarmismo que non creo que sea tanto, pois esas empresas vinculadas coa acuicultura entendo que están salvadas nese aspecto, e a que quen afecta é as empresas que realmente xa tiñan que ir desubicándose da zona marítimo terrestre. O que sí se evidencia é a falta de solo industrial por parte dos concellos para que moitas desas empresas poidan reubicarse. No caso do noso concello, a zona industrial da que contamos foise reducindo hasta un punto que só a empresa que está agora mesmo nesa zona industrial pode ampliar, porque xa non hai máis solo, ni se buscou máis solo para reubicar posibles empresas que se viran afectadas ao finalizar calquera concesión que teña. Compartimos parte da proposta, porque sí que gustaríamos saber que empresas se ven afectadas no Grove, que non o dixeran, pero creo que incluso a exposición de motivos vai en base moito á defensa de ENCE, unha moción que esconde esa proposta, polo cal anunciamos que vamos a absternos nesta proposta, nesta moción. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. No Grupo Municipal Socialista temos, en primeiro, temos que ser conscientes da realidade económica que soportan os sectores económicos que soportan a economía municipal deste concello. E, lóxicamente, todo o que ten que ver coas actividades a carón do mar que necesitan instalacións e infraestructuras de captación de auga, como poden ser desde conserveiras, cocedeiros, depuradoras, empresas de acuicultura e as empresas vinculadas a concesións administrativas do dominio público marítimo terrestre, como poden ser incluso as propias bateas ou as concesións marisqueiras que a día de hoxe conforman a economía local do Concello do Grove. Está claro que unha das características que teñen que ter é a seguridade xurídica, non poden ter incertidume en ningún caso, e, polo tanto, traballar con unhas expectativas e con unha proxección no tempo que podo compartir o que decía antes a voceira do Partido Popular, que permita pois a rendabilidade e o retorno económico da inversión que se poda facer. Non podemos dudar en ningún momento que a nosa realidade económica significa moitas familias, moito sector económico que viven do mundo do mar, vinculado ao mar, e, polo tanto, a lei de costas aí afecta directamente nese sentido. Por outra banda, somos ou consideramos que desde o Goberno Central, en canto se tome a xestión de volver a sacar adiante as modificacións do regulamento da lei de costas, pois teña a intelixencia e a capacidade de sentar a todos nunha mesa e ver que as realidades do mundo do mar e do dominio público marítimo terrestre de Galicia non teñen nada que ver con outras comunidades autónomas, e seguramente, xa centrándonos na Ría de Arousa, moito menos. E creo que teñen que ter esa capacidade de negociar e teñen esa capacidade de consultar e de informarse, porque ás veces podemos cometer erros que eu sinceramente creo que non van a ser tan profundos como se traslada na moción do Partido Popular, pero que en ningún caso, en ningún momento poden xerar incertidume, poden xerar inseguridade xurídica a todo o elenco de empresarios que temos no Concello do Grove. Certo é que esta moción xa se ten presentado en outras administracións, en outros concellos, e o propio Partido Socialista nos traslada un argumentario en contra da moción que presenta o Partido Popular, e así foi o sentido do voto en todas estes administracións. Pero
O goberno do Concello de Grove ten moi claro cal é a realidade económica do noso pobo, da nosa vila, dos nosos mariñeiros, acuicultores, traballadores, empresarios das depuradoras, dos cocedeiros, das conserveiras, e non podemos darlle espalda á nosa xente e moito menos á nosa realidade económica. Polo tanto, anunciamos que o Grupo Socialista vai votar a favor da moción presentada polo Partido Popular, porque sin ser tan alarmistas e sin considerar que isto poda chegar a un punto que non se entenda a realidade da nosa economía, consideramos que é necesario volver a abrir mesas de negociación, de información, de consulta e, sobre todo, de que os que teñen que propoñer e promover esta legislación, esta iniciativa legislativa, realmente teñan moi clara cal é a realidade económica da que estamos falando. E, lóxicamente, intentar, iba a dicir, resolver unións necesarias, eu casi diría obrigatorias, para coñecer esta realidade económica da nosa vila, da nosa comarca e, sobre todo, na nosa ría. E, en ese sentido, sí que quero dicir que Costas, eu espero que teña esa inteligencia de saber escoitar e, polo tanto, redactar a modificación de tal xeito que garante a actividade económica nun tempo que permita o retorno e a rendabilidade económica das inversións que calquer empresario poda facer, pois, en este caso, na Vila do Grove. Así, pois, anunciamos que vamos a votar a favor da moción presentada polo Partido Popular. Señora Castro. Moitas gracias. Mire, señor voceiro do BNG, a verdade é que me sorprende a súa exposición, porque, ademais, bien, o que pretendeu aquí o Goberno Central, señor voceiro do BNG, que parece que non o ten claro, foi matar un mosquito con unha bomba atómica. Eso foi o que pretendeu, efectivamente. Eu non estou en ningún momento falando de ENCE, estou falando da xente que está aquí, que dice que non ten vostede claro quenes son os que afectan, non, pero yo digo eu, mire, además yo vou a citar Mariscos Baleamar, é dicir, 24 empresas que xeran máis de 1000 postos de traballo que vostede de forma a libre disposición do seu inxenio dice que desviamos a atención con ENCE. É dicir, empresas que facturan case 300 millóns de euros e nós, nos lo cargamos dun plumazo. Eso é o que vostede pretende. Bueno, neste caso, polo menos, o Partido Socialista temos que decir que polo menos é razonable, cousa que neste caso o Bloque parece mentira que non o sexa. Entón, sentemos as bases da realmente o que nos preocupa no noso Concello, que son estas empresas, señor voceiro do BNG. Estas empresas é o que, por eso se leva a cabo esta moción aquí e por eso se decidiu presentar. Non me diga que non é alarma injustificada, cando son as propias empresas as que están preocupadas. Están preocupadas, ademais, grandemente, unha preocupación enorme, e tiveron varias reunións e facendo alusión ao que dice o señor de Esquerda Unida, que non parece que haixa tanta preocupación porque xa o Goberno Central xa aclarou que non hai tal cousa. Me explica vostede entón por que hai dúas notas de prensa, unha que saca o Goberno Central dicindo que todo é fantástico e maravilloso, non hai ningunha preocupación, e no mesmo día hai unha nota de prensa que saca a xente que estivo presente nesa reunión, que eran os afectados, dicindo totalmente o contrario. A mí mo expliquen, porque alarma injustificada, home, que quere que lle diga. Ademais, temos un precedente no noso Concello. Cando decíamos que o bipartito ia sacar a concurso as bateas e dicían que non se podían poñer os contadores das concesións a cero, como pedíamos nós. Se lembran? Mire, chegamos ao goberno e fixémolo. Entón, estábamos no certo tamén daquelas, tamén cando decían que alarmábamos. E a alarma, quizáis, se tivese evitado, se houbera información por parte do Goberno Central que non a houbo.
Sacárono pola porta de atrás, parece que hai que buscar aí, porque mire que costa encontrar a información, hai que estar aí, facer un máster na páxina concreta, e resulta que encima non se contesta a carta na que se demanda información e unha xuntanza cos afectados para recibila. E solo se mandou unha nota na prensa na que a delegación de goberno solo fala de que este regulamento eliminará incoherencias e que non ten afectación, sen por en riba da mesa argumento xurídico ou administrativo ningún. Home, se non dan información será porque non hai explicación ou porque estamos no certo e non poden demostrar o contrario. Mire, francamente, como lle digo, neste concello hai 25 empresas afectadas e penso que deberían reflexionar sobre a súa postura de votar en contra desta moción ou incluso absterse, porque realmente, como xa digo, é que debemos vivir do aire. Debemos vivir no aire deste concello. O sea, vivimos do turismo, pero a pesca non importa. O marisqueo non importa, a acuicultura non importa. Home, por favor, teñamos un pouquiño de seriedade e poñámonos da man da xente que está afectada, que é bastante, que seguramente ata indirectamente ou directamente a cada un de nós nos afecta. E o goberno debe clarificar a quen lle afecta a modificación deste regulamento da lei de costas, que non clarificou aínda, e debe poñer luz e taquígrafos e deixar claras as consecuencias concretas desta modificación, que tampouco fixo. E a modificación do regulamento debe ir acorde coa lei de costas, que para iso hai unha lei, a lei de costas do ano 2013, e nunca ir en contra dela. Ahora, porque nos interesa, de repente, nos cargamos as prórrogas e contabilizamos dende o momento inicial de cando demos a concesión, cando realmente a lei establece outra cousa diferente. E no caso de pretender tramitar algunha modificación, o que pedimos é que se faga seguindo os trámites axeitados e dando posibilidade aos afectados e interesados de poder manifestarse, porque non soamente en marzo se fixo unha consulta pública e que en outubro se volveron a reunir, non me acordo ahora mismo se foi o 3 de outubro ou cando foi, se volveron a reunir representantes do Ministerio, representantes incluso de asociacións ecoloxistas e demais, e non había un só representante dos sectores afectados. Home, isto penso que é un vacile en toda regla. Por lo tanto, necesariamente se ten que negociar, se ten que ter en conta a xente a que está afectando, e se ten que aceptar un acordo para que se teña en conta en dito proxecto e na súa lei no tocante ao prazo das súas concesións para as actividades económicas do sector mar industria da comarca, e para o seu indispensable funcionamento teñen que estar ubicadas no litoral e non terra adentro como pretenden mandalos. É dicir, é que hai empresas que dependen de estar aí, pegados no litoral, porque dependen das tubaxes para traer auga. É dicir, e non contaminan como pretenden facer ver. Forzosamente se ten que comenzar a contar o prazo de concesión a partir da solicitude de prórroga, como establece a lei, e non dende a data de concesión orixinal, tal e como pretenden establecer eles. E repito, os bancos non dan financiación por falsas promesas. Os bancos hai que ir con papeles, é dicir, non pode ser que pretendamos digamos, pedir unha financiación de 1 millón ou de 2 millóns de euros sin ter a garantía de que vamos a poder estar aí o determinado tempo para poder, digamos, recuperar esa inversión. E ten que haber documentos que xustifiquen esa viabilidade. E, ademais, estamos falando de empresas, as empresas afectadas que moven máis de 200 kilos de produto ao ano en Galicia, e que o 60% do mexillón de Galicia que vai para fresco pasa polas nosas depuradoras, esas que agora o goberno central pretende cargarse, e o 40% restante pasa pola cocción e polo procesado.
E cal vai ser a alternativa para estas empresas? Me pregunto, cal vai a ser a alternativa? É dicir, marcharse do noso concello, pois probablemente se irán para Portugal, que lle ofrecen mellores condicións, porque nós somos incapaces de manter as nosas empresas. Ala, con un par. Home, francamente, empresas que ademais cumpren coa lei, empresas que están sometidas a controles bastante exhaustivos en canto a temas de contaminación e temas medioambientais, home, pretender cargarse a todas estas empresas dun plumazo, e repito, empezou isto porque se pretendía matar un mosquito, pero é que non se deron conta que se cargaron a todo Dios. Se cargaron a todo Dios con unha bomba atómica. É dicir, para cargarse o mosquito, que apunten directamente ao mosquito, non apunten o resto de todas as empresas que están afectadas. Eso é o que o Partido Popular quero que teña claro vostede, señor voceiro do BNG, que pretende defender a xente do mar, defender a xente que depende de estar no litoral para poder seguir traballando e para poder dar esos postos de traballo e para poder seguir xerando riqueza que xeran cada día no noso concello. Punto pelota. Ben, gracias, señora Castro. A verdad que esta intervención dan ganas de pensar o sentido do voto do Partido Socialista, pero, bueno, nós nos mantemos. Señor Otero, nada, si vou pedir brevedade, porque levamos 2 horas e media con 2 mocións. Simplemente decir que como dixen antes, está aberta outro prazo de negociacións, outro prazo de exposicións públicas e de alegacións, e, lógicamente, o mesmo que comentou antes o compañero BNG, entendendo tamén o sentido do voto do PSOE, entendo que non serán tan cafres dende Costas e dende o goberno. Aparte, non se preocupe que posiblemente esteamos con eles e vixiaremoslos para que realmente non afecte o sector que máis interesado do noso litoral. Nada máis. Ben, gracias, señor Outeiro. Ben, o BNG, por alusións, primeiro, dicir que o PP volve a non ser ninguén para defender o sector do mar. Ninguén. Porque esta ría está sin sanear, como todas as rías, responsabilidade do PP. Esta ría ten unha amenaza dunha apertura dunha mina, responsabilidade do PP. Por certo, moita defensa agora, e no pleno anterior, vostedes alegremente pois fixeron unha declaración de petición de BIC de patrimonio para Moreiras e facer competencia con Misión de aquí. Pero se foi o Partido Popular o que se meteu en Chile a traer o mexillón chileno. Pero de que estamos a falar aquí? Pero vostedes ven o mundo ao revés. Eu non sei. Eu vexo que andan encima dos pés, non vexo que andan encima da cabeza. Despois, a pesca artesanal e todo isto. Pero se o Partido Popular o único que está facendo é que se desguace a flota, a marchas gigantadas. Toda a legislación que lle botan encima esta xente, non hai que na tolere, non hai que na soporte. E o Partido Popular, quen está aí? É o Partido Popular quen está aí machacando a todo que se move no mar, machaca o Partido Popular. E ven vostede aquí de defensora. Nós, por hixiene, non podemos votar algo donde saia as siglas do PP e ENCE xuntas. Por hixiene, non podemos votar a favor deso. E punto. Non quero estenderme máis, que teño que marchar para traballar. Si poden pedir a votar. Ben, señora Castro ten a última intervención, se quere, se non, vamos a votar xa. Veña, pois votamos entonces. Moción do Partido Popular, perdonen, que se titula Moción do PP, modificación Regulamento Xeral de Costas. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobada por maioría. Pasamos agora á moción de urxencia presentada por Esquerda Unida, que en defensa da educación pública, resumindo moito, unha moción que teñen presentado. Como o anterior caso do Partido Popular é unha moción de urxencia, polo tanto, vamos primeiramente a votar esa urxencia para incluíla ou non no orde do día e despois debatila. Así que, primeiro votamos a urxencia. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Señor Otero, ten a palabra. Leo a exposición de motivos. A moción é en defensa da educación pública como garante do dereito universal á educación en condicións de igualdade. A Constitución Española, no seu artigo 27, declara o dereito universal á educación, así como o carácter obrigatorio e gratuito da ensinanza básica,
artigo 27.4, establecendo no seu punto quinto que os poderes públicos garanten o dereito de toda a educación de toda esa educación, mediante unha programación xeral da ensinanza, coa participación efectiva de todos os sectores afectados e a creación de centros docentes. Así pois, de acordo co mandato institucional, corresponde aos poderes públicos a obriga de garantir o dereito universal á educación non só mediante a correspondente planificación da ensinanza, coa participación da comunidade educativa, senón tamén a de crear centros docentes públicos que permitan facer efectivo o mencionado dereito. Recóllese tamén no artigo 27.1 da Constitución Española a liberdade de ensinanza, recoñecendo ás persoas físicas e xurídicas a liberdade de creación de centros docentes dentro do respeto aos principios constitucionais. Queda así exposta a posibilidade de creación de centros privados, con arranxo a unha normativa estatal, para o recoñecemento e homologación das súas actuacións. Pero de ningún modo se contempla na nosa Constitución ni no seu dereito comparado a obriga de financiar con fondos públicos a creación ou funcionamento de centros escolares privados, ni moito menos o pretendido dereito a escoller centro por parte das familias. Como se dixo anteriormente, o texto constitucional establece que a ensinanza básica obrigatoria é gratuita, pero non indica que o Estado este obrigado a outorgar a gratuidade a educación en centros privados, polo simple feito de que as familias elixan un centro distinto do creado polos poderes públicos. Así o deixou asentado o Tribunal Constitucional na sentenza 86/1985 do 10 de xullo, ditada pola Sala Segunda, sendo de todo claro que o dereito á educación, a educación gratuita na ensinanza básica, non comprende o dereito á gratuidade educativa en calquera centro privado, porque os recursos públicos non acudirán incondicionalmente a onde vayan as preferencias individuais. Queda claro, pois, que para o Tribunal Constitucional a liberdade educativa non implica en absoluto que os centros privados deban ser financiados con fondos públicos, nin que o pretendido dereito a escoller centro sexa algo máis que unha mera preferencia particular. A educación pública de titularidade e xestión pública é e debe ser, polo tanto, garante de equidade e cohesión social, en tanto que asegurará o exercicio do dereito universal á educación en condicións de igualdade e democracia, sen discriminación algunha por razón de nacemento, raza, sexo, religión, opinión ou calquera outra condición ou circunstancia persoal ou social. A liberdade de elección de centro reclamada por determinados sectores sociais é de facto preferencia de selección, como mostran reiteradamente as investigacións máis recentes. Preferencia de aqueles centros que queren ter unha clientela escollida e que serven as clases máis acomodadas para afastarse de alumnados inmigrantes con maiores necesidades ou de clases máis baixas, a vez que con esa selección o centro asegúrase estar en mellores postos no ranking de centros para seguir sendo demandado pola futura clientela selecta. Preferencia de selección tamén daquelas familias que non queren ver mesturados os seus fillos e fillas cos que non son da súa mesma clase social. Buscan dese modo contactos sociais e compañeiros de aulas que poidan influir en mellores resultados educativos e no futuro sociolaboral dos seus fillos e fillas. O resultado é a segregación escolar. A obriga social dos poderes públicos debe ser garantir o dereito á mellor educación posible en todos e cada un dos centros públicos, favorecendo a escolarización máis preto ao domicilio familiar do alumnado. Por elo, e para elo todos os municipios e barrios deben contar con plazas públicas suficientes en centros dotados con todos os recursos necesarios para posibilitar que así sexa. Isto non só é máis xusto e equitativo, senón que preserva ante todo a función social da educación. E iso só se pode garantir con unha rede pública educativa única, que non derive recursos públicos a financiar opcións privadas. A existencia dunha ampla rede de colexios concertados auspicia e impulsada por sucesivos gobernos do PSOE e PP ao longo das tres últimas décadas xerou unha doble rede de centros educativos financiados con fondos públicos que, ademais de contribuir de maneira crecente á segregación escolar, dou pé a unha confusión interesada. Preténdese confundir o dereito a crear centros privados co das familias a recibir axudas públicas para escollelos, o que, de ningún modo, como xa se dixo, está na nosa Constitución nin no dereito comparado.
Hai que dicir ao respecto que España constitúe unha anomalía dentro do panorama europeo, dada a alta proporción de centros que, sendo de titularidade privada, reciben financiamento público a través de importantes subvencións. Segundo datos do Consello Escolar do Estado, a escola concertada recibe anualmente máis de 6.300 millóns de euros. Somos o terceiro país de Europa neste tipo de centros, só por detrás de Bélxica, mentres que só o 18% é admitido en cohesión social, a través desta doble rede educativa. En definitiva, o sistema que non dereito de elección de centro basease na lógica individualista, da ética do máis forte, e non na lógica igualitaria da pluralidade e convivencia. Así entendida, a liberdade de educación é un privilexio e non un dereito, ademais dunha estrategia para situar a educación dentro do proceso de privatización do mercado. Aínda sendo comprensibles que as familias poidan ter preferencia a hora de escolarizar os seus fillos e fillas, non se pode equiparar a manifestación dunha preferencia con un dereito fundamental, nin as preferencias particulares poden prevalecer sobre a planificación educativa ou unha escolarización equitativa. Se a educación é un ben público, non pode tratarse como un negocio privado. O Estado debe velar polo ben común e non fomentar un mercado educativo con rankings de colexios, onde as familias compitan para conseguir a mellor oferta, como se dun gran supermercado se tratase. Por todo anteriormente exposto, é polo que o Grupo Municipal de Esquerda Unida somete a consideración do Pleno a aprobación da seguinte proposta de acordos. Instar ao Goberno de España e a Xunta de Galicia aos seguintes puntos: que se garantan plazas públicas suficientes nos novos desenrolos urbanísticos mediante a cesión de solo público para a creación e apertura de centros escolares de titularidade e xestión pública. Que se revise a normativa sobre concertos educativos de modo que, mentras subsistan, estes teñan carácter estritamente subsidiario. Que, nos procesos de renovación de concertos vixentes, se supriman todos aqueles que non se justifiquen por existir plazas públicas vacantes. Establecerase os mecanismos normativos e protocolos administrativos para que non se produzca o peche de liñas de escolas públicas, naquelas zonas onde simultaneamente se manteñan concertos con ensinanza privada. Que adopten as medidas oportunas para lograr unha rede única de centros públicos educativos, a través da supresión progresiva dos centros educativos, ata a súa completa desaparición, mediante integración voluntaria e negociada dos centros privado concertados que ocupan solo público. 5. Que mentre se suprimen os concertos, para que en ningún caso se poidan destinar solo municipal para centros escolares privados de ningún tipo, o solo público, solo para ensino público. 6. Que se elimine automáticamente o concerto educativo a todos os centros que segreguen por sexo, establecendo normativas específicas para que ningún tribunal poida amparar a segregación e a desigualdade. 7. Que se asegure como prioridade a existencia dun ensino público con recursos e de calidade en todos os ciclos e que cubra todas as necesidades de 0 anos. 8. Que haxa procesos de escolarización transparentes, democráticos e que conten coa participación dos axentes sociais. Estableceránse mecanismos normativos e sistemas de inspección educativa que os apliquen dende a dirección provinciais a través de comisións de escolarización centralizadas por municipios ou distritos escolares que organicen unha adecuada e equitativa escolarización, presentando especial atención á escolarización do alumnado con necesidades educativas especiais e de comprensión educativa, tanto nos centros públicos como nos privados concertados, mentres existan. 9. A eliminación do distrito único naquelas poblacións onde exista, pois aumenta desigualdades nos sistemas educativos ao aglutinar en centros a poboación por estatus socioeconómico ou por criterios ideolóxicos afíns ao ideario do centro, impedindo o exercicio en condicións de igualdade do dereito á educación. E 10. Que mentre se suprimen os concertos se estableza a obrigatoriedade de solicitar en primeira opción de matriculación polo menos un centro público educativo para as familias que desexen que os seus fillos e fillas estudien nun centro da rede sostida con financiamento público. Bueno, a extensa exposición de motivos creo que xa aclara bastante a nosa petición e a proposta de acordo. Entón pido o voto favorable a esta proposta de Esquerda Unida. Unha vez por hora. Señora Galiñares. Sí, primeiro unha aclaración. No punto 4 das propostas de acordo, eu creo que falta unha palabra. Dice que se adoten as medidas oportunas para lograr unha rede única de centros públicos educativos a través da
a través da supresión progresiva dos centros concertados, nada, ali non mal, nada. Vale, sigo, dos centros concertados, sí. Sí, vale. Ben, dende o Grupo Municipal... Sí. Dende o Grupo Municipal Socialista anunciamos o noso voto favorable a esta moción porque compartimos completamente o fondo da mesma. Quizáis en algúns puntos, pois, bueno, estamos máis de acordo ou menos na exposición de motivos, pero sí compartimos que se debe garantir unha educación pública e de calidade para todos en todos os ámbitos do territorio e queremos que todos estes puntos que pon aquí de ir suprimindo os concertos se debería ir facendo paulatinamente, lógicamente, non é cuestión de facelo dun plumazo, pero sempre que haxa plazas públicas non se deben destinar cartos dos impostos a financiar a escolarización privada. Creemos que as familias teñen dereito á elección de centro e o que queira un colexio e entonces os concertos foron drásticamente e creemos que, bueno, que sí que sobre todo creemos que moitos dos pais que siguen votando por educación concertada o fan por proximidade ou por horarios máis que por, bueno, algunhas cuestións que pon aquí de segregar os seus fillos con certa tendo en conta clases sociais, pero ainda así creemos que a primeira opción debe ser sempre a escola pública e que se debe invertir máis en educación pública de calidade e igual para todos. Moitas gracias, señor Torres. Boas noites, simplemente quería anunciar o noso voto a favor porque basicamente estamos de acordo coa maioría dos puntos. Defendemos, como non podía ser de outra forma, unha educación pública e de calidade. Por lo tanto, votaremos a favor. Nada máis. Gracias, señora Castro. Ben, si ben é certo que en certos puntos estamos de acordo co que se expón nesta moción, hai certos outros cos que non podemos compartir porque entendemos que os pais teñen a liberdade ou teñen que ter a liberdade de elexir que tipo de educación lle queren dar aos seus fillos e polo tanto poden elexir se queren ir a unha educación pública ou se queren ir a unha educación de forma privada. Os 10 anos de goberno que se levan na Xunta pois permiten que Galicia conte cun modelo educativo e universitario definido e diferenciado que apoia as familias e os mozos a través dun ensino máis moderno e de calidade en clave innovadora, tecnolóxica e digital, unha formación profesional adaptada ás persoas e á sociedade galega e un sistema universitario de Galicia establece o preparado para afrontar, estable e preparado para afrontar retos de futuro. En anos de bonanza económica a taxa de abandono educativo foi do 25,8% e agora as políticas educativas da actual Xunta cunha xestión máis eficiente permitiron acadar que a taxa media máis baixa desde que se expón dos rexistros se posicionase nun 14,3%. Ademais, neste ano, no 2019, no primeiro trimestre do ano, dita porcentaxe foi do 12,8%, no segundo do 12,2%, polo que os datos disponibles ata o momento apuntan nunha boa dirección. E en canto ao profesorado, na época de crise tivemos que pedirlle certo un esforzo, pero tamén é certo que este goberno está comprometido pois cun cadro de persoal docente estable e suficiente, coa estabilidade laboral dos docentes, propiciando que Galicia teña a taxa de interinidade máis baixa do Estado e coas melloras retributivas froito do acordo salarial que se asinou o ano pasado cos sindicatos e tamén coa formación permanente do profesorado, porque para a formación inicial seguimos sen noticias do goberno socialista en Madrid. E o verán do 2019 foi o de maior volume de obra en execución en centros educativos nos últimos 20 anos. Galicia é a comunidade autónoma que máis axuda as familias a afrontar o curso escolar no ensino non universitario a través de un transporte escolar totalmente gratuito, dun comedor escolar baseado no pago por renda familiar
e a Consellería de Educación leva anos apoiando a volta ao cole das familias a través da gratuidade solidaria para os libros de texto. E de forma complementaria, este curso, no ano 2019-2020, aumenta o proxecto do libro digital, ao sumar 80 novos centros. Cal é o sistema de libros gratuitos? Pois o sistema posto en marcha en Galicia polo bipartito, que non era tal, non era 100% gratuito, xa que as familias tiñan que comprar libros e pagar as fotocopias. Ademais, era un sistema cunha xestión cuestionada por libreiros e comunidades educativas ata o punto de que, para axilizar o seu funcionamento, acabaron contratando a unha empresa privada. E por contra, nestes anos, a Consellería foi creando un sistema que combina as axudas ás familias que máis o necesitan, tanto para libros como para material escolar, o Fondo Solidario de Libros de Texto e a existencia de contidos digitais en e-Dixgal. E por último, Galiza ten as taxas universitarias máis baixas do Estado. A Xunta de Galicia é a administración autonómica que ten demostrado máis o seu traballo en prol da igualdade de oportunidade aos estudos universitarios. E Galiza leva varios anos como a comunidade autónoma cos prezos públicos da matrícula máis baixos do Estado, tanto en grao como en máster. A Xunta acordou manter conxelados os prezos públicos dos graos e máster universitarios para o curso 2019 e 2020. Polo tanto, xa lles digo, nos imos a abster nesta moción, porque defendemos que os pais teñen o dereito de decidir en que tipo de educación lle queren dar aos seus fillos. Moitas gracias. Bueno, agradecer os apoios do Grupo Municipal do PSOE e do BNG, e, bueno, a abstención tal que non... Quero comezar primeiro recoñecendo que certamente a mediados dos 80 foi cando o PSOE creou as concertadas, lóxicamente por esa falta de espacios na rede educativa, non había centros, e era a mellor salida naquel momento, incluso coa presión da Iglesia, que eran os que tiñan eses centros educativos naquel momento, non? Lóxicamente, eso ten que revertirse, non se estivo facendo, e o que non se pode é que a pública sea subsidiaria da privada, que o 2011, coa crisis e os recortes que hubo entre 2007 e 2017, a concertada gañou un 25% das súas inversións do Estado nas concertadas, mentres a pública só creceu 1,4%. O sea, temos que tratar de revertir. Estivo aquí a presentala, debería presentala sobre setembro do ano que ven, porque a campaña electoral das autonómicas é para o ano, porque toda esa exposición que fixo é máis básica dunha campaña electoral defendendo a Xunta de Galicia que do que representa esta moción, porque empezou a nombrar datos que, vale, entendemos que poden ser verdad, que estean moi ben, que se poden mellorar, seguramente se poden mellorar, pero que non veñen a coacción desta moción, non? Se pode coller o vídeo e poñelo para setembro do ano que ven, que seguramente alguén o escoite pode interesar. Nada máis, agradecer o apoio á moción, e apostemos pola educación pública, e que quen queira pagar a súa, o sea, que queira ir a privada, que a pague do seu bolsillo. Nada máis. Moitas gracias. Procedemos á votación da moción de Esquerda Unida. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Temos agora unha moción presentada hoxe polo BNG, moción para unhas actuacións musicais con contido respetuoso e de calidade no noso concello. Fala da programación musical principalmente da Festa do Marisco. Eu quería pedirlle ao voceiro, en este caso, e ao promotor da moción, non sei moi ben onde está a urxencia da mesma, solicitaría que a retirara, ademais que se foi presentada hoxe e se levara ao pleno xa de xaneiro dentro do orde do día normal, e aí a podemos debatir, e se non se podría debatir hoxe, pero o que aquí se relata e a proposta de acordos non creo que sexan da urxencia tal que xustifique traela como unha moción de urxencia, pero bueno, en calquer caso cede a palabra para comentar isto. Ben, a urxencia viña motivada polo día de onte, que era o día de eliminación da violencia contra a muller, e vai un pouco en base a ese contido. Moi ben, moitas gracias por procedemos á votación da moción de Esquerda Unida. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Temos agora unha moción presentada hoxe polo BNG, moción para unhas actuacións musicais con contido respetuoso e de calidade no noso concello. Fala da programación musical principalmente da Festa do Marisco.
como vexen, temos copia da moción, é solamente unha carilla. Señora Castro. Ben, simplemente... Disculpe. No, é un apunte, un inciso. Sí, sobre a urxencia, sí. Simplemente decir que, home, non sei se enviaron a nós, polo menos non nos chegou esta moción, non la acaban de pasar agora e supostamente temos un acordo, non, no que se ten que enviar, pero bueno, home, o tema, se o queren debatir, o debatimos, pero bueno, entendemos que lógicamente teñen que enviarnos este tipo de cousas no momento no que temos acordado, non? Si, así, eu non sei a que hora entrou hoxe esta moción. Non. Sí. Bueno, pois o que sí que lles pido a todos os grupos políticos que cando presenten unha moción de urxencia, sobre todo o último día, que pasen copia, non solamente metan por registro, sino pasen copia a todos os grupos políticos. Ben, en calquer caso, presentada está por esta mañán, según nos dio o voceiro do BNG, e entonces, bueno, propoñemos entonces a súa votación para incorporala e a debatimos, e debatímola hoxe. Por lo tanto, votos a favor de incorporala. Queda incorporada. Ten a palabra o voceiro do BNG, o señor Torres. Ben, paso a ler a exposición de motivos. Hoxe en día vivimos nunha sociedade permisiva na que todo ou case todo está permitido, e na que se lle quita importancia ás actitudes que as nosas fillas e fillos ven nas televisións, letras que escoitan nas radios, vídeos que miran en plataformas de vídeos a través de internet, etc. No fondo, sí que nos damos conta de que esas actitudes son copiadas e pasan a formar parte da forma de ser dos nosos mozos e mozas, perdendo en gran medida o valor polos bens materiais, sobre todo os públicos, e algo máis grave, perdendo o respeto cara a outras persoas. Todo isto debe nos facer pensar se dende as institucións públicas estamos a facer ben as cousas, se cos cartos públicos estamos educando de maneira correcta. Nas pasadas festas do Marisco do Grove, e digo pasadas porque sucedeu máis dunha edición, vimos como no cartel musical se incorporaban letras que non son acordes a un certame de calidade como é a nosa festa do Marisco. Letras de cancións que dictan como actuar na súa vida cotiá os nosos mozos e mozas e que na nosa forma de ver non deben ser pagadas con cartos públicos. Este 25 de novembro celebramos o Día da Eliminación da Violencia contra a Muller. Este goberno estendeu pancartas, leu manifestos, protestou pola violencia machista instalada na nosa sociedade, pero para a próxima festa do Marisco voltará a pagar con cartos públicos actuacións que denigran nas súas letras ás mulleres e que lle din aos homes como actuar contra elas. Dende o Bloque Nacionalista Galego dicimos basta xa ao cinismo, dicimos que se loite contra esta lacra en todos os ámbitos públicos. Por iso o Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Dotar aos consellos sectoriais do Concello do Grove, como pode ser o Consello Local de Igualdade, de información sobre os grupos que actuarán no noso Concello pagados con cartos públicos e sobre as letras das actuacións. Segundo, unha vez examinadas as letras, votarán sobre a súa conveniencia ou non para ser incluídas no repertorio das actuacións a realizar no noso Concello. Si, pola miña parte, podemos comezar co debate. Ben, pois, se me permite, eu cando lle pedía que retirara esta moción xa non era solamente porque non se justificaba a urxencia, é que me parece un erro político importantísimo. Presentar unha moción donde se pon nos acordos dotar aos consellos sectoriais do Concello do Grove, como pode ser o Consello Local de Igualdade, de información sobre os grupos que actuarán no noso Concello pagados con cartos públicos e sobre as letras das súas actuacións. 2. Unha vez examinadas as letras, votarán sobre a súa conveniencia ou non para ser incluídas no repertorio das actuacións a realizar no noso Concello. Vamos, estes acordos e a censura son exactamente iguales. E, desde logo, nós, como Partido Socialista, en ningún caso vamos a apoiar unha moción donde aquí se está coartando a liberdade de expresión, a liberdade cultural. Criticamos moito a lei Mordaza e agora nos chegan con que
se pase o listado de todos os grupos, se pase todo o que van a cantar estes grupos, se analice, non sei por que en expertos ou expertas van a analizar as letras, e que estes decidan se o poden cantar ou non. Home, sinceramente, que ademais isto veña polo BNG, se me din que isto ven por Vox, podo crelo, pero que veña polo BNG, me parece unha ofensa á liberdade do ser humano. Non podemos apoiar isto. E desde logo que hai que estar coa violencia contra a muller, a violencia machista. A min me preocupa moitísimo non o que veña a cantar aquí un cantante de trap, que é principalmente ao que se están referindo, e teño que adiantarlle que me parecen letras soeces, letras non sei se inapropiadas, pero a min non me gusta, non podo compartir, faltas de educación, faltas de civismo e todos os calificativos negativos que queiran, pero desde logo en este goberno, e eu presidindo un goberno, xamais, a non ser que haixa unha sentencia xudicial que así o diga, ou haixa outro criterio que así o propoña, pero con argumentos claros, e digo que ten que ser unha sentencia xudicial, desde logo eu négome a poñer aquí censuras á liberdade de expresión de calquer grupo que veña a cantar e que sexa contratado polo Concello do Grove. O preocupante é, primeiro, que haixa cantantes de trap que canten esas letras, bueno, non os vou a xustificar. Son rapaces e rapazas que estánse buscando unha carreira artística, insisto, que eu non comparto, pero aí está, que é unha realidade social que cada día ten máis seguidores e seguidoras, que a maioría deles salen de barrios moi deprimidos, de barrios con moitos problemas e que seguramente trasladan as súas letras a maioría de vivenzas que viviron durante a súa experiencia vital, pero non ese para min o problema. O problema é por que razón milleiros, centos de miles, millóns de rapaces e rapazas en toda España escoitan diariamente de forma repetitiva e cansina a estes cantantes. Ese sí que é un fenómeno social que temos que estudiar e que a mellor temos que analizar, porque a mellor seguramente todos estamos fallando entre comillas, se escoitar ese tipo de música é un fallo. Porque se facemos unha revisión da historia da música, estou convencido que moitísimos dos grupos que moitos de nós escoitamos na nosa vida, analizamos as súas letras e seguramente son incluso peores do que aquí se ven a relatar. A mí me parece realmente o que sí que hai que poñerse de fronte e actuar con toda contundencia é cando un partido político como Vox fai unha intervención como a de onte e hai partidos que ainda o blanquean e o apoian e o defenden. Eso sí que é lamentable. Eso é retroceder nos dereitos dos seres humanos. Eso é retroceder na democracia que todos conxuntamente levamos adiante. É lamentable que un partido como Vox aquí nadie lle poda estar poñéndose enfrente dicíndolle que están dicindo barbaridades, porque están xenerando odio directamente, porque hai un carácter supremacista de que eles son mellores que os outros e, polo tanto, os outros hai que eliminalos. Non podemos compartir a mesma sociedade, non podemos compartir o mesmo espacio cos outros. E cando falo de outros, falo desde os colectivos LGTBI, desde os inmigrantes, desde as mulleres, desde a violencia machista, desde falan tanto da Constitución e son os primeiros que van en contra da Constitución porque queren eliminar o Estado das Autonomías, que é constitucional. Eso sí é un problema moi serio. Por qué? Porque eles sí que teñen unha capacidade de hoxe legislativa e capacidade de influir en legislación, en leyes, que, como estamos vendo en Madrid, por exemplo, significan un retroceso claro do que é a democracia e os dereitos. E para min, dentro da democracia está a igualdade, pero está a liberdade. E a liberdade do ser humano ten que ser tamén a liberdade de opinión, a liberdade artística e intelectual. Eu, desde logo, sinto moito, pero non vamos a participar de crear comités de censura do que se pode cantar ou non se pode cantar no Concello do Grove. Non. Si eso vai contra a lei, seguramente haberá algún xuez que así o resolva e que actúen coa lei, porque tamén hai que ter respeto á lei, por suposto, pero desde logo nós políticamente censuras. Lembrome cando fai anos se facía eso coas letras das comparsas,
que se pedían previamente para ver quen podían actuar e cales non. E xa fai anos, creo que desde o primeiro goberno que nos tivemos, non se piden nin letras de comparsas porque defendemos a total liberdade de expresión e iso que moitas veces son letras que temos que soportar políticamente e incluso individualmente ou personalmente, como algunhas comparsas do ano pasado. E aí está, pois hai que asumilo. Pero desde logo eu non podemos compartir que se convoquen nos consellos sectoriais, que se pide información de todos os grupos, e poño o exemplo da Festa do Marisco, que de repente poden estar actuando en 10 días máis de 30 grupos, pedir a relación de todos os grupos, pedir o que van a cantar, analizar as letras e dicirlle nós, esta canción sí que podes cantar, esta non, esta sí, esta non. Home, non, isto pertenece máis á época de Franco, que é o que me están pedindo os de Vox que volva, e eu non vou a partir, eu, desde logo, políticamente, personalmente, as miñas conviccións non me permiten defender nin apoiar isto, é que non podemos. E si é certo que temos que traballar moi duramente contra a violencia machista en defensa das mulleres, do feminismo e da igualdade, tamén temos que traballar moi duramente pola liberdade de expresión. E eu, desde logo, non estamos dispostos a crear dentro do Concello de Grove nesta corporación comités de censura que tomen a decisión en base non sei a que criterios e non sei que por quen persoas formados, que alguén tome a decisión de que ti sí podes cantar isto, pero non podes cantar isto. Sinceramente, creo que se aprobamos esta moción tal cal está redactada con estas propostas, estaremos retrocedendo, estaremos volvendo aos 40 anos de franquismo, que desde logo moita xente sacrificouse para que eso non volva a pasar, e desde logo nós vamos a ser que traballemos para que eso non volva a pasar. A democracia temos que construir entre todos, e creo que temos acadado durante 40 anos moitos dereitos sociais e individuais que hai que seguir respetando, e sinceramente pode gustarlle máis ou non artísticamente, poden compartilo máis ou non, pero desde logo, mentras sexa a nosa responsabilidade, continuaremos traendo ao Concello de Grove, concretamente a Festa do Marisco, grupos que abranguen a diferentes segmentos de poboación e que todos se podan sentir representados, porque despois nos queixamos que a xuventude vive de espaldas a nós e non nos identificamos, e resulta que nunca tratamos de tender pontes, polo menos para intentar entender por que centos de miles de vivo e familias analizar por que os nosos fillos e fillas están escoitando 24 horas ao día este tipo de música, non? A partir de aí tamén teño que dicirlle que teño debatido moito con rapaces e rapazas destas edades sobre este tipo de música, e podo dicirlle que moitos deles con unha intelixencia, un criterio formado e con uns argumentos sólidos que ao final entendes que non vai máis alá de unha pura diversión, de un puro momento de pasalo ben, porque despois son rapaces e rapazas con moito sentido do civismo, con moita implicación social e que desde logo que teñen unha formación a nivel humano que desde logo xenera o optimismo. Posiblemente o que estamos a ver agora de manadas e violacións e abusos como os que estamos lamentablemente vivindo, eu diría casi que soportando socialmente, non estarán ao mellor tan vinculadas a este tipo de música como a outras costumbres e outros produtos que se venden libremente ou se poden acceder libremente por internet e que ningún lle estamos facendo control ningún. Pero fora deso, sinceramente, non podemos compartir que se poñan censuras ao que ten que ser unha liberdade de expresión clara e nítida. E en eso sí que non vamos, desde logo pola nosa parte, a retroceder ni un paso. Señor Otero. Bueno, contando menos con 2 votos do Grupo Municipal de Esquerda Unida, pois apoiamos sobre todo o sentir da moción. Consideramos que cantantes, grupos que degradan as mulleres nas súas letras, na súa música, non deben ser pagados con cartos públicos. Cada un na súa vida, que pague o mismo que a educación, o sea, que pague o privado, que o paguen e que vayan a ver o concierto que queiran. Ahora, con cartos públicos non podemos fomentar ese tipo de música, e menos nun contexto no que cada vez retrocedemos máis no maltrato ás mulleres, na violencia de xénero,
onte mesmo, día en contra da violencia de xénero, un asasinato en Tenerife. Hoxe mesmo, creo que hai contabilizase outro asasinato, máis van 53 persoas neste ano. O sea, intentemos facer un cordón sanitario, que é o que queremos facer a Vox, tamén as violencias machistas e as letras que degraden, as actitudes que degraden as mulleres, polo menos dende a posición que podamos tomar nós. Entón, entendo que son a censura, son a tal, pero apoiamos polo sentir da moción, entendemos que vai nese senso de que con cartos públicos non se pague este tipo de actuacións. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Otero. Sí, vamos a ver, nos entendemos desde o Partido Popular que efectivamente esta moción pódese ver desde distintos matices e pódese ver desde distintos ángulos tamén, non? Pero consideramos que despois do que dixo o señor alcalde, que casi quedou sin aire, por certo, e xa lle dou bastante ben, nós non vamos a facer máis leña deste asunto. E nada máis, moitas gracias. Ben, gracias, señor Torres. Ben, o sentido desta moción está claro que non é para equipararnos a un partido como vos, nin para facer para non deixar exercer a liberdade de expresión. Simplemente consideramos que as administracións públicas deben educar, debemos darlle tamén un contido ao Consello Local de Igualdade, que non só se reúna para facer un manifesto, senón que teña máis contido na vida social da nosa localidade. Eu persoalmente non estou en contra de ningún estilo musical. Vou dicir que ese estilo musical que a min me gusta, non me gustan as letras, pero sí o estilo musical, sí o ritmo, sí. Pero o que estamos en contra é que esas letras sexan pagadas con cartos públicos. Vostede decía que non a comparte, que lle parece grosera, que lle parece soez, está sempre no límite, que lle parece de mal gusto. Eu voulle poñer un exemplo de algo soez, algo grosero, que ten moitos seguidores, que xenera moita economía, que son as películas porno, que cosifican tamén as mulleres. E no Concello do Grove tamén se fai cine na rúa. Non vexo a vostede poñer películas porno na rúa. É o mesmo caso exactamente que ese tipo de letras, un é algo artísticamente musical e outro é artísticamente audiovisual. Eu, onde quero chegar con isto, é que nos parece perfecto que existan numerosos xéneros musicais, que exista liberdade de expresión, como non podía ser de outra forma, pero que non pode ser pagada con cartos públicos. Eu, se un promotor musical quere facer ese concerto, quere cobrar a súa entrada, ou se o quere facer gratis, e corre o seu risco, non vexo ningún inconveniente en que alguén que lle gusta esa música que poida asistir. O que estou en contra é que se pague con cartos públicos. Vostede ten a maioría, o seu voto decide, pero o que non ten é a carteira de todos os veciños do Grove. Si que a manexa, pero non é súa. Polo tanto, eu lle pediría que cos cartos públicos do Grove eduquemos os nosos fillos, lle xeremos uns valores correctos, de respeto hacia todos, incluso a liberdade de expresión, claro que sí, pero de respeto hacia as persoas, hacia os bens, hacia todas as persoas, sexan mulleres, homes, de razas distintas, de outros países. Xeremos educación cos cartos públicos e non desigualdades. Nada máis. Moitas gracias. Solamente apreciar unhas cuestións. Primeiro, identificar violencia machista con este tipo de música me parece excesivo. Segundo, comparar o cine porno con este tipo de música non ten nada que ver, sinceramente, e aí sí que ao mellor o acceso, porque eso sí que é un produto para maiores de 18 anos, e o acceso de menores de 12-13 anos con total liberdade a ese tipo de produto e esa idea de sexo que cada vez están recollendo
sí que é algo que se debería de traballar e non ten nada que ver. E por outra parte, se aplicamos o que vostede recolle aquí, quero dicirlle que posiblemente non quero facer unha broma desto que me parece moi serio, pero non sei, ahora mesmo estaba intentando pensar en un grupo infantil, debe ser que xa non teño fillos en esa edad, que non me lembro de ningún, pero que prácticamente o 95% dos artistas de agora, de fai 20 anos e de fai de 60 anos, analizamos a súa letra e sempre vamos a topar algo que non nos vai a gustar, porque, sinceramente, certo é que antes había, pois, un pouco esas letras que as asumíamos como tales, e non quero aquí falar, pero hai grupos musicales, eu lle podo dicir, desde do que eu criei dos anos 80, carai, que se empezamos a revisar as letras, vamos, estes do trap ainda se quedan cortos, e podría darlle nombres de grupos e títulos de cancións donde letras, pero desde matar a unha muller e a facer outras cousas. E, por certo, toda a historia da humanidade sigue escoitando ese tipo de música. Isto é moi peligroso. Eu creo que non se pode simplificar a ese punto e, desde logo, comprendemos que non compartan, pero nós vamos a seguir traballando por eso. Por certo, contratamos moito tipos de músicas e, personalmente, podo compartir unhas e non outras. Hai, como xénero, non lle digo que este escoitando todas as horas, pero se teño que dicirlle, e a mellor aí incluso coincidimos, que hai algún tipo de cancións e algúns artistas trap que, desde logo, que merecen a pena escoitalos, e a mí me parece que incluso teñen moita imaginación e utilizan moitas metáforas moi interesantes. Pero, bueno, en definitiva, esas son opinións personais. Nós o que queremos é ofrecerlle a un grupo de público donde tamén hai unha noite para adolescentes que acollamos todo tipo de música. E despois, en todo caso, a educación primeiro na familia, segundo nos centros educativos, terceiros en outros ámbitos da sociedade. Pouco a pouco, ao mellor, tiñan que permitir que estes adolescentes tomaran o criterio de escoitar o tipo de música. Pero insístolle e convídolle a calquera dos presentes, e moi especialmente o señor Torres, que se sente con grupos de rapaces e rapazas de 15, 16, 17 anos falar de música trap, argumentar porque escoitan ben, pode constatar e comprobar que a maioría é simplemente por pura diversión, por ter un pouco de música que escoitar, pero despois son xentes, rapaces e rapazas con criterios de apoio social, de implicación social, de criterios de evolución da sociedade e da democracia, que, desde logo, a mí me xenera moito optimismo nos debates que eu puden ter con eles e con elas. Así, pois, insisto na nosa posición. Ben, debatido o punto, procedemos á súa votación. Sí, perdón. Solo para pechar, quería decir que, bueno, antes tampouco as mulleres podían votar e hoxe poden votar, os tempos cambian. Si pensa que con esas actuacións esa xuventude toda vai á festa do marisco, eu o meu exemplo na miña casa é que a miña filla foi a esa actuación e non pisou a festa do marisco para nada, non comeu nin marisco, nada máis. Podemos discutir eso, pero podo poñer exemplo que esa noite que foi un dos concertos onde máis público houbo, a noite do trap, e a maioría, ao ser menores de edad, viñeron acompañados polos seus pais. E os seus pais, lle podo dicir que moitos deles se acabaron tomando e degustando na festa do marisco. Son cuestións de opinión, pero en calquer caso é intentar tender pontes coa xeneración que ven desde arriba, e que unha persona que eu teño 49 anos teño que reconocer que non teño o mismo prisma que un rapaz ou unha rapaza de 15, e eu políticamente quero entender cal é o pensamento e cales son as ideas de un rapaz ou unha rapaza de 15 ou 16 anos, e para iso temos que tender pontes, porque senón vai ser imposible, vamos a ir por mundos paralelos e nos poderemos sorprender de moitas cousas. Ben, procedemos á súa votación, a moción presentada polo BNG para unhas actuacións musicais con contido respetuoso e de calidade no noso concello. Votos a favor, abstencións, en contra. Queda rexeitada, por tanto, a moción. E, sendo xa as 23:29, quedan os 30 minutos de pleno, pola unidade temporal, abrimos rogos e preguntas, que imagino que hoxe non hai moitos, polo tanto, vamos a acabar rápido. Suscito os que queran intervir, por o señor Otero.
Bueno, o meu primeiro rogo é que si non dá tempo, que non creo que dé tempo a contestar a todos, que os faga por escrito. Primeiro vai dedicado á pista de skate. Quixéramos saber canto custa a última reforma que se lle fixo, a última modificación. Témolo solicitado por registro dende hai unha semana, non se nos respostou nin positiva nin negativamente. Vimos que a oferta salira en 57.000 euros con xardín, rego e iluminación dentro das súas melloras ofertadas, que se lle pagaron 1.700 euros, falo de números aproximados ou redondeados, a maiores a esta empresa tras finalizar as obras, que se contrataron por 3.600 euros as columnas e proxectores, e despois a xardinería e rego, a Bata, que están agora mesmo ao mesmo momento que a outra empresa, por 10.000 euros. Entón, non entendo esas sobrecostos que se están levando sobre a pista de skate. E que se fixaron malas cousas, recoñezan, non pasa nada, as obras poden salir mal e hai que repoñelas ou reparalas, pero non vendan que están facendo melloras sobre unha obra que se inaugurou en pleno verán. O sea, me parece surrealista que se mellore unha obra que está recén inaugurada prácticamente, non? Que xa se inaugurou daquela maneira. Sobre as pistas de pádel, sei que non está o concelleiro responsable, quixéramos saber que pasa coas pistas de pádel. Pois non hai monitores contratados, finalizando o contrato. Hai un monitor autónomo que se está contratando, abrindo as portas ou facendo a función nas pistas. O fin de semana pasado reservou xente pagando as pistas e chegou ao pabillón do Monte da Vila e atopouse coas pistas pechadas, habendo pagado a súa reserva este fin de semana, non, o fin de semana pasado. Xente que ten pagadas as clases de pádel está sin recibir clases desde o día 7, lógicamente non hai monitores. Iba a comenzar unha especie de escola deportiva con 50 alumnos, unha cousa así, está todo aí no aire. Entón queríamos saber que vai pasar coas pistas de pádel, se vai contratar, sei que sale unha oferta con unha monitora agora, estaba publicada hai pouco, pero se é suficiente, se vai a facer privatizar o servicio, porque xa hai oídas de que se vai a privatizar o servicio. Entonces quixéramos saber que é o que vai facer, que o digan claro, e xa anunciamos que estamos en contra de que se privatice ese servicio. Que pasou co tema das subvencións deportivas? Motivo do retraso nese reparto para que os clubs superan. Finalizou o día 15 a xustificación. Recordo que houbera un club aquí mesmo nesta sala que criticara que se ia recortar un mes máis de xustificación de subvencións. Nadie fixo caso, pasaron de tal, e hoxe faise patente de que ese mes facía falta, porque co retraso que houbo, ahora mesmo estarían fora do prazo de xustificación. Creo que se repartiron esta semana xa os puntos, pero canto tempo teñen agora de xustificación das subvencións? Non sei se están ao tanto dos problemas que está habendo entre os dous clubs de fútbol no Monte da Vila. Cuestións de uns apagan as luces aos outros ao rematar os entrenamientos, non sei tal, o sea, hai auténticos, non se permiten usar unhas cousas, entran no campo uns aos outros en horarios de partidos, o sea, que hai bastante guerra entre os dous clubs. Non sei se lógico ou non lógico que se volvan os tempos daquelas guerras, pero que creo que o concelleiro delegado ten que tomar medidas mediar aquí para intentar buscar un consenso que calme a guerra esa que está habendo, non? Cando se vai convocar o Consello Local de Deporte, díxose hai unhas semanas que en breve, creo que teño entendido que o concelleiro está convalecente, entonces imagino que tras a súa cando se repoña que convocará, ou eso espero. Sobre as obras de Alexandre Bóveda, hai un negocio que foi un dos que criticou na prensa esta semana o problemas que tiña coas obras. Non fai falta que teña altura de miras. A altura de miras é que se vaya por ali, se fale co veciño, porque lle destrozaron a entrada do seu negocio, a pedra da entrada destrozada. Ten constancia a Policía Local, que sei que vin a Policía Local ali tomando nota,
non lle dan solución, retiraron unha plancha metálica que tiñan para facilitar o acceso ao negocio, non puxeron un cartón, ten problemas con encargado de obra, pero non sei se ten razón, se non ten razón, pero cando menos alguén do Concello debería pasarse por ali a falar con ele e apaciguar os ánimos, porque as obras sempre dan problemas, somos conscientes, pero cando provocan xa danos, lóxicamente hai que buscar solucións. Teño constancia de todo isto porque falei con ele, entón non é nin pola prensa nin por outras cuestións. Despois quería facer unha crítica ou buscar algunha solución, porque non entendemos como nas redes sociais, na páxina do Facebook de Emprego do Grove, se pode publicitar ou compartir unha oferta de interna ou 12 horas a xornada partida, que teña paciencia. Iso é oferta dunha empresa ou dunha persoa, dun veciño ou dunha veciña do Grove, que comparteu a rede social de Emprego do Grove. Isto é fomento da precariedade laboral, o sea, non pode ser que o Concello estea compartindo unha oferta de alguén que está ofrecendo 12 horas ou ser interna nunha casa, bo sueldo, por si acaso xo deixa claro, e sobre todo eso de paciencia. Hostia, creo que cambiar estes criterios de compartir ofertas de traballo é facer unha pequena criba, e aparte nin indica se hai contrato, se non hai contrato dentro desa oferta. Entón, tomen nota e, por favor, sí, está en Emprego do Grove, está a oferta esa. Podo lle dar despois a data exacta teño a captura. Onte, pois mira, foi onte mesmo. Outra é que atendamos xa yo dicen o mes pasado, volvo a repetir, o da ordenanza da lingua, do uso da lingua galega, que tamén nas redes sociais, por exemplo, a oficina de turismo ou a turismo Grove do Facebook, a lei, a ordenanza municipal di que primeiro ten que ir en galego, despois en castelán, están poñendo ao revés. Parece unha tontería, pero é unha ordenanza municipal que ten unhas obrigas sobre todo para o Concello, que é o que na impulsa. Entón, que se modifique esa forma de publicitar as cuestións nas redes sociais. Quixera saber en que situación está o Concello cos casos do centro de saúde, coa situación que se atopa o centro de saúde hoxe en día. Sabemos que está en precario, continúa en precario, os médicos andan entre sí e non, a veces hai, outras veces non hai, incluso problemas de enfermeira de pediatría que se ten que estar a facer consultas deixando a pacientes no seu turno para ir a atender a outros para axudarlle ao médico, o sea, que está vendo un caos en xeral, que todos sabemos, que todos denunciamos, pero que dende as eleccións deixamos todos no aire. Quedáramos naquela reunión en que íbamos a facer unha manifestación, consegueuse esa charla en Santiago que non resolveu nada, os orzamentos siguen sin contemplar partida para un novo centro de saúde, o Concello sigue sin poñer os terreos a disposición, e gostaría de saber un pouco a situación que sabe o Concello sobre o centro de saúde. Sobre a escola de música, volvemos a preguntar, porque había unha primeira apertura o día 8 do 11, que non se realizou por creo que problemas técnicos, e o 13 do 11 era a segunda apertura, non atopamos información na páxina de contratos de Galicia, entonces queríamos saber se realmente xa se concedeu o contrato, se xa se adxudicou, e cando van comezar as clases de escola de música. Outra, temos entendido que hai un problema coa tramitación de multas de tráfico, que agora mesmo non se están tramitando ninguna multa, que finalizou o contrato coa empresa que levaba o sistema de multas. Entón, queremos saber o motivo, se é certo esta cuestión que nos trasladan, e como se vai solucionar, porque se xa polo da hora xa é pueblo sin lei, isto pode ser xa pueblo de todo, porque hai que tramitar multas e empezar a que a xente realice
aparque ben e que circule con normalidade polo Concello. Temos solicitado, tampouco está a Concellera, que é unha pena, temos solicitado o PEMUS, o sea, solicitamos un informe do PEMUS hai un tempo, se nos trasladou, e lóxicamente para facer fronte a ese informe necesitábamos o PEMUS completo. Indicóusenos que se estaban corrixindo os erros que indicaban o informe e que nos iba a trasladar en breve. O sea, breve xa hai máis de 15 días, de 3 semanas que foi esta situación. Entonces queremos unha copia, ainda que sea a errada, pero queremos unha copia para poder dar lectura ao PEMUS que se trasladou á Diputación. Trasladanos os veciños do camiño do Rasoeiro, o que vai dende Rosalía ata Luisa Mestre, que, bueno, de vez en cando chove, inúndase, non sei que me teño que tal, pero inúndase. É un camiño que é usado por moitos escolares, moitas familias para cambiar do frente telefónica, o que vai hasta as Monxas, que circula por detrás. Na parte de baixa, antes de Vox Populi, tal, pois inúndase, e realmente, bueno, hai unha academia tamén ali. É unha rúa bastante transitada, estes días estuvo inundada, buscar algunha fórmula, algunha obra, algunha que poida permitir que non entorpezca a circulación dos veciños. Outra é un camiño tamén na carretera do Conde que vai dar a Ostreira, exactamente a empresa Mariscos Escacha, que hai un camiño por ali que está desbrozando o Concello de vez en cuando. Agradecen esa situación, pero solicitaban que na medida posible se pudera botar un pavimento para poder circular con máis tranquilidade. Pasa moita xente maior que vai pasear a zona da Ostreira, mas ten pasado xente con carrillos e tal, porque é unha forma de atallar, é máis segura que ir pola zona de entrada dos camións de Garavilla. Entón, solicitaban se era posible intentar allanar o suelo e buscar algunha forma de que fora máis transitable esa zona. En Boivas, queixase uns veciños de un terreo que está ao carón, creo que dun terreo municipal, por uns árbores que están invadindo a vía, as súas ramas, e que poden ocasionar perigo para os vehículos e os veciños da zona. Creo que xa se chamou a atención varias veces ao propietario, non dan cortado eses árboles, non dan actuado, pero creo que o Concello ten potestad para, se crea perigo na vía pública, actuar. Entón, gustaríanos que se actuara. Queda pouco, Veciños, uns veciños da Praza de Arriba indícanos que teñen problemas cunha arqueta que hai xusto despois do Badén do que hai ali, que se recortou. Hai unha arqueta que está provocando incluso insomnio a algún dos veciños, porque tal que se lle colocan gomas, pero que paso de vehículos volverse a soltar, entón que se busque unha solución. E a última, unha pregunta, porque non sei que pasa co rexistro telemático, que ás veces funciona, ás veces non. Personalmente teño solicitado un volante de empadronamento dende hai un mes, que indo á oficina me dan no momento, e teño pedido un certificado, porque como volante non digo a ver se certificado por ser certificado, mo dan tamén, e levo unha semana sin certificado. Se queremos eliminar papel, que funcione o rexistro tal, terá que ser efectivo. Se eu solicito un volante que no mismo día me dan no Concello, non espero que mo den na mesma hora, pero que polo menos no día seguinte, como moito, teña ese volante no meu correo electrónico, na miña páxina telemática, non? O sea, entón, gustaríame saber que pasa aí, se vai a poñer a funcionar isto como ten que ser. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Torres. Sí, eu son breve. Quería saber se se está cumprindo, polo que vai da obra de excavación do auditorio, se está cumprindo o orzamento previsto, ou se xa se vai superando, ou se ainda vai escaso. Por outra parte, se dentro do orzamento do auditorio
está orzamentado tamén a reparación de todos os viais circundantes que se están afundindo, deteriorando polo paso dos camións desta excavación. E despois, por outra parte, así como se cambiou o cartel da Festa do Marisco da plaza de aquí do Corgo, falta por cambiar o que está na lanzada. Nada máis. Sí, dende a zona de, a ver se nos ubicamos, na baixada da Mexilloeira, dende Reboredo, se ubica, non? A zona pasando o Culler de Pau, esa baixada para baixo, xusto ali onde está a Glorieta, hai veciños que nos transmiten, bueno, está a Glorieta coincidindo coa baixada da peatonal que hai paralela a esa rúa, hai veciños que nos dicen que a seguridade é bastante ter en conta. Despois, por outro lado, estamos vendo que non se lle está prestando ningunha atención aos contenedores. A verdade é que están bastante sucios, eu non sei se teñen ou non un programa de limpeza destos contenedores, pero a xente hai bastante queixa neste aspecto, non? A verdade é que o cheiro tamén que despiden, pois, home, non é de recibo, e agora, home, entendo que o mellor no verán, con tanto movimento, pois non poidan leválo a cabo, pero agora sería a época na que poidan digamos, facer unha especie de planificación para limpar os contenedores. E ademais, sí que hai certas zonas nas que, bueno, pois temos os veciños en que o contenedor do vidrio está aquí, despois teñen que andar non sei cantos metros para ir ao contenedor de orgánico, xa non hai o mellor contenedor de cartón, entón sería o mellor razonable importante facer unha redistribución dos contenedores de tal xeito que onde se ubiquen pois hai xa polo menos un de cada tipo de residuo, non? E despois algo moi preocupante e que levamos nas últimas semanas, non sei o que está pasando, pero hai moitísimos cortes de luz en San Vicente. Outro día é que estábamos plenamente a oscuras, estaba na zona non só na que vivo eu, sino na zona na que vai aos Couprins, despois o mellor toda a recta ata Balea tamén sin luz, non sei se é cuestión de bombillas ou de que, pero bueno, é un tema que hoxe por hoxe non se pode digamos descoidar, non? Actualización tamén o que si pedíamos é a actualización da páxina web, que, por exemplo, as contas da Festa do Marisco levan sin colgar dende o ano 2017, home, xa sei que as do 2019 seguramente non as terán, pero bueno, polo menos que colguen as do 2018, e que sobre todo actualicen tamén pois a páxina de organización municipal. Está todo bastante obsoleto e sería importante revisar todas estas cuestións, non? Por non falar xa lóxicamente da páxina de turismo, que bueno, que naquel momento se había prometido unha nova páxina que seguimos a espera, non? E nada máis polo momento. Moitas gracias. Pido aos compañeros que queran intervir moi breve, porque nos quedan apenas 10 minutos de pleno, o sea que se non serán contestados, sobre todo os compañeros que non están por escrito, que yo pasaremos. Juan. Está xa desta mañá. Claro, agora cambio. Esta mañá xa se colocou. Vamos a ver, así moi brevemente, porque eu debería de estar ahora traballando, estou de guardia, e deron hasta as 12, teño que estar ali antes desa hora. Da situación que sei hasta polo de agora, de como está a nivel de persoal médico, houbo a baixa dun dos médicos do PAC que xa foi sustituída, houbo 2 médicos dos que estuveron de baixa por enfermedade durante o verán, que colleron as vacacións, lóxicamente teñen dereito a elas. No mes pasado, nese tempo, non se mandou personal para sustituílo. A disculpa perenne xa de que non hai persoal. Da parte da enfermeira de pediatría,
é a situación que se está vivindo desde xa fai un ano e pico, pareceme, para aquí, cando a Lodia, creo que foi, se xubilou, o que fixeron foi, en vez de amortizar a plaza, pasárona para adultos. Teño falado algunha vez coa enfermeira que está ali, e si, realmente é un pouco trastorno para ela o de andar controlando as dos consultas, etc. O número de pacientes que ten que atender o cupo de cartillas, si mal non lembro, é alrededor de 1.200, 1.300 entre todos, porque realmente o que é o cupo de cada un dos dous pediatras é moi razonable, e de feito moito nos tememos que nun futuro, cando Luís se xubile, amorticen unha desas plazas. Por outra parte, a situación que se está vivindo a nivel sanitario é tal como para que hai unha folga plantexada para mañán e pasado, convocada por a Asamblea de Áreas Sanitarias e co apoio de CSM, de Omega e da CIG, sin o apoio de outros, sindicatos, basicamente porque no último ano prometeronse moitas cousas, moitos plans para a mellora tal, según o Goberno da Xunta, según a Consellería de Sanidade, que están implantados no 99%, pero a situación sigue estando, como vemos, igual como estaba antes. Co cal, si algo está implantado no 99% e os profesionais que viven neso non ven as melloras, ese algo que se implantou ou que se está implantando no 99% non está funcionando. Entonces, estou tamén un pouco á espera de ver o seguimento que hai mañán pola mañán, cando salga da guardia, falarei co personal para ver o seguimento que vai haber desa folga. Estou en contacto con esa Asamblea de Áreas Sanitarios, de feito, estou dentro do seu mismo grupo de WhatsApp para ver cales son as actitudes e cales son as ideas que hai de cara ao futuro. E hai que ver eso, un pouco o seguimento, e plantexábanse nos centros de saúde facer concentracións. Non sei como é unha folga que é feita a través dos propios profesionais da medicina, profesionais sanitarios, si se ten pensado facer algún tipo de concentración. Si eles, mañan pola mañan, me din que si teñen pensado facer unha concentración diante do centro de saúde, informarei, e incluso o porei nas redes sociais para que a xente que queira acudir e apoiala, que o faga. Da parte do rexistro telemático teño que preguntar que está pasando con isto, o que si temos é personal novo que ainda empezou este mes pasado para recursos humanos. Non sei se o mellor, pois con isto de estar empezando, si está facendo o que se está facendo de presencia física, e o mellor, pois se descoidou un pouco esa parte, non podo asegurarlo, terei que falar con eles para ver en que punto está. E creo que da miña parte nada máis. Moi ben, gracias. Mais intervencións? Pulsade, se non... Ben. Boa noite de novo. Brevemente, aínda que o tema é longo e dá para moito, a Escola de Música, efectivamente, o 7 de novembro estaba prevista a apertura de sobres de maneira telemática, que como se teñen que presentar agora, incidencias técnicas impediron esa apertura, houbo que solicitar a reparación de esas incidencias, e unha vez que se subsanaron, volveuse a convocar unha nova apertura na que non había ninguén presentado. Non houbo ningunha presentación de ofertas. Entonces, houbo que cambiar o procedimento según marcan os prazos e según marca a lei, e entonces invitouse a 3 empresas a que presenten ofertas, e estamos en prazo de que contesten, porque sí que é verdade que o prazo de que unha vez que reciban a oferta teñen 3 días para presentala, pero que teñen que recibir a oferta, teñen que abrir a oferta e decir algo, e se non, pois son 10 días e estamos aí en espera de que se agoten todos os prazos para abrir as ofertas que haxa, e según os bases marcadas escoller a que marquen os técnicos que é a adecuada. Non vou contestar directamente. Bueno, rapidiño, porque o tempo que nos queda xa é limitado. Decir que o tema da arqueta da Praza de Arriba xa non é da hora, que leva uns días aí, intentouse, bueno, mitizar o que é o ruído, pero estivemos mirando esa arqueta, hai que cambiarla toda na totalidade, porque a chapa, que a tapa non está ben axustada, e vais a ter unha arqueta que herméticamente cerre ben e que evite ese son. E no tema dos contenedores, pois o servicio de limpieza, non sei se
por suerte, non sei se empezaba hoxe o camión de lavado de contenedores, mas estamos tamén co tema da reparación, que hai algúns contenedores, bueno, pues que teñen algúns desperfectos, pero que os servicios, si, fixamos na festa do marisco, que se fixo de noite, e ora, hoxe estaba falando con Catelo, que é o que leva o servicio ese, e viñan que se ibas a poñer de acordo co encargado para a ver que día empezarían a facer unha nova limpieza dos contenedores. A agrupación, bueno, a agrupación de tantos contenedores, a verdad que se está mirando que sea o menos impacto visible, pero se está en eso. Moi ben, pois ahora rápidamente as consultas ou as rogos e preguntas trasladadas aos compañeros de deportes ou de obras trasladaremos a elas para que non la podan explicar. O tema do skate, aí había un orzamento, a empresa que colleu a primeira vez a obra fixo unha rebaixa. Esa obra completouse e inaugurouse. Estuvemos vendo durante o tempo de uso que había algunhas cuestións a mellorar, como eran zonas de descanso, zonas de salida de perigro, mellorar con bancos, unha fonte e iluminación, eso todo estaba no proxecto inicial. Pedimos a autorización á Diputación de Pontevedra para utilizar a rebaixa que a empresa fixo, concretamente eran 17.000 euros de baixa que había feito, a Diputación non los concedeu e por eso estamos utilizando eses 17.000 euros para facer estas melloras de todas esas actuacións. Respecto ao tema da ordenanza da lingua galega e de turismo, bueno, aí podíamos discutir moito. Nós pensamos que as redes sociais de turismo teñen que ir na lingua para o público objetivo para o que van. Poñemos dúas, reparado, polo tanto, aí tanto a nivel de orzamentario como a nivel de tempo estamos indo mellor do esperado co retraso que acumula xa o auditorio. Non temos orzamento para o mantenimento das viales por onde pasan os camións, porque iso xa entrará dentro do orzamento xeral de gastos e servicios de obras e mantenimento, e tomamos nota para cambiar o cartel da Festa do Marisco lanzada. Respecto á actualización da página web, tomamos nota, volcar as contas do 2018 e concretamente na página web do turismo, sí que temos consultado con unhas empresas, pero estamos co proxecto Red.es, co Concello de Sanxenxo, que é dunha das actuacións que entran aí. Por lo tanto, seguramente vamos a esperar a que se axudique a unha empresa o proxecto Red.es, porque unha das seus obxectivos vai ser actualizar toda a página web e todo o sistema para apps para os novos sistemas de traballo, porque non están adaptados para acabar o tema é dicir, para adaptarse aos móviles. A partir de aí tomamos nota o Camiño da Tafona, Camiño Carretera do Conde, Boivas. Certo é que este negocio de Alexandre Bóveda con nós, ou polo menos que eu teña constancia, a non ser pola prensa, con nós directamente non se puxo en contacto. Si outro negocio que se lle resolveu o problema, intentaremos resolvelo e tomamos nota co tema este de compartir dentro das redes sociais de emprego Grove esta coacción que nos traslada, que non nos parece tampouco de recibo. O secretario me pide a palabra para unha aclaración. Sí, unha breve cuestión sobre o funcionamento, non? As mocións urxentes, que neste pleno viñeron 3 ou 4, nos demais, pois recordar que debe ser algo excepcional, non? E que debe ser sempre por urxencia debidamente motivada. Entonces prégase que se use o procedimento ordinario na medida posible e que se presenten antes da entrada no día. Despois, simplemente o voceiro do bloque, que ahora mesmo non está, o tema das actas, que estáse cumprindo o decreto 24/2018 da Xunta de Galicia, que establece a redacción das videoactas, que é responsabilidade da Secretaría. Si é certo que un erro informático, que non está íntegro a intervención dun punto orde do día, pero ele non impide que se haxa levantado conforme a normativa, porque di que son as opinións sucintas, non ten por que estar toda a intervención. En todo caso, tentarase que non se repitan os erros informáticos, na medida posible, que este a disposición de todos os concelleiros e do público en xeral as intervencións íntegras. Moi ben. Vendo máis temas que tratar, levantamos a sesión. Gracias, boas noites.